Boas tardes, damos comezo á sesión ordinaria do Concello de Santa Comba, hoxe 27 de xullo, ás 8:30 do Senado. Na orde do día, no primeiro punto, teremos a aprobación das actas de sesións anteriores. Acta ordinaria número 7/18 do 25 de maio, extraordinario 8/18 do 25 de xuño. Señor Ucha, a proposición das actas. Como eu podría opinar das actas cando había esa última reforma? Dadas 48 horas antes, o lote de actas, asuntos de goberno, todos un pouco máis e iso se tuviera ou pasara por vez. Que quede ben claro, señora secretaria, que non se cumplen nunca os plazos. E nós non temos delegados nas xuntas de goberno local. Non é de recibo que teñamos que enterar 3 meses despois do que pasou nunha xunta de goberno celebrada 3 meses antes. Se a democracia é que cada 2 meses nos reunamos aquí con ningún punto do orden do día, nada máis que aprobar as actas dos plenos anteriores, esta é o que temos en Santa Comba, pero non é auténtica democracia. Por lo tanto, nin votamos a favor desas actas, nin moito menos. Sí, procedemos, por lo tanto, a votación. Votos a favor da aprobación das actas. Segundo punto do día, ratificación dos decretos. Aquí, supoño que se votará algo máis que a favor. Nos votamos en contra e o manifestamos así. Perdón. Bueno, pero por lo menos que vote personal. En contra. Xa non dá lugar a abstencións. Moitas gracias a todos. Agora sí, pasamos ao segundo punto do orden do día, que é a ratificación dos decretos de alcaldía 8/22/2018, que se corregiu no correspondente decreto número 841. Esta corrección corresponde ao convenio de colaboración para a xestión compartida de actuacións do Concello de Servicios de Atención Temperá no marco da Rede Galega entre os concellos de Santa Comba e Mazaricos. Como ven hai acta, o 27 de junio fixos un pleno extraordinario perdón, o 11 de maio fixose un pleno extraordinario en sesión extraordinaria que nos encontren esta acta que tenemos aquí, en los que se traía precisamente a aprobación de un convenio para a creación de un centro de atención temperá en donde colabora o Concello de Santa Comba con os Mazaricos. Nese momento aprobouse o convenio que se traía con 7 votos a favor e 2 abstencións por parte dos concelleiros do Grupo Socialista, as votos a favor foron 5 votos do Grupo PP e 2 dos concelleiros da Terra Galega. Tras a aprobación deste convenio é remitido a Consellería e a Política Social, presentaron un requerimento que había que corregir unha serie de erros e, por lo tanto, había que corregir o decreto 821/2018 da 25/6, en donde, no decreto, onde di que o presente convenio, realmente o que hai que corregir era a cláusula 11ª, que fai referencia á vigencia do convenio, e onde di o presente convenio ten naturaleza administrativa e as discrepancias que surdan pola súa aplicación serán resoltas pola Comisión de Seguimento, quedando as partes suxeitas a xurisdicción contenciosa administrativa para a resolución de calquer conflito que poda surgir na súa aplicación. E realmente debe dicir que a vigencia durante todo o período respecto do que se solicita a subvención é que é ata que transcorra o prazo establecido no artículo 8.3 da Lei 2007 do 3 de xunio das subvencións de Galicia e do contido establecido. E asimismo, pois, houve que facer unha corrección do prazo de execución, onde inicialmente se había reducido determinado prazo de 1 de junio ao 30 de outubro, que o prazo agora vai ser o real do 1 de septiembre ao 30 de outubro, ou sea, van a ser os meses de septiembre e outubro, por lo cual a cuantía económica que iba no primeiro convenio era un total de 10.626,60 euros, houve que modificar e, por tanto, reducir xa que é un período menor, e a cuantía actual son de 4.150,64 euros. Señor Ucha, temos un turno de palabra. Sí, voy a contestar en este asunto. Buenas tardes a todos. Bueno, vamos a ver. Aquí lucíronse. Aquí guardaron, lucíronse
dan perfectamente o grado de, en fin, de eficacia que ten este goberno. Porque, en principio, iban a ser 10.000 euros, 10.600 euros, iban a ser. Iba a ser gratuito. Non sabíamos ustedes moi ben canta xente iba a ver, porque a señora concelleira de Asuntos Sociais referíanos ás estadísticas do INE para saber cantos menos iba a haber nestes sitios. Era moi difícil decirnos a cantidad de menos que iba a haber, eso era un secreto de Estado, non lo podía decir, e decíanos que tiña que ser máis do 2% da población de 0 a 6 anos de Santa Comba de Mostaricos. Esa é a contestación de nosa concelleira. Despois, bueno, sí, despois de expulsar ao señor Rucha, despois de expulsar ao señor Rucha por reclamar información, precisamente, porque nos convocaron de unha tarde para mañana, convocaron, despois non nos deron información, e despois que pedimos información, pois expulsan o portavoz do voceiro do noso. Bueno, estudamos juntos, expulsaron. Despois de reclamar información, e despois de que marchou o señor Rucha, despois sí, espero que a señora concelleira un poquinho máis, e vimos a decirnos que daría 14 menos naquele momento, que podían ser máis incluso. Ben, pois fixeron ustedes a solicitude, iba a ser gratuita, non é gratuita, aquí por que parece, un 80%, que é a subvención, un 20% do concello, por que parece. E logo despois, bueno, o 100%, o sea, o 70% correspondería aquí a Santa Comba e o 30% a Macéricos. Ben, pois están ustedes asumindo unhas responsabilidades, unhas competencias que non son propias do concello. E claro, por encima pois non sabemos facer, porque isto é ridículo, pero ridículo de verdade. É dicir, que van a ter o concepto de non salar a asunto. Fan ustedes a solicitud de subvención de crisis corriente. Isto foi un venres que fixeron ustedes o pleno e o lunes acababa o plazo de presentación. Ben, correxible, a xunta correxible e tuvieron que facer unhas modificacións que fixeron ustedes no decreto que vimos aquí a ratificar. O decreto 821 que, bueno, pues dille que bueno, que non nomearon ustedes a un responsable. Ustedes puseron ali unha casilla Concello de Santa Comba. Non, puseron Santa Comba. Santa Comba. O responsable é Concello de Santa Comba, non Santa Comba. Despois tampouco se asustaban os plazos. Os plazos non é exactamente o 31 de outubro. Os plazos é hasta que remate, como día lei, a que se refiren, hasta que remate as responsabilidades dese curso. Claro, sí, o convenio non estaba debidamente realizado tampouco, non? En fin, para máis envían ustedes esas correccións no decreto 821 e volven a requerir outra corrección que despois volven a corregir ustedes no decreto 840. É dicir, con estas idas e venidas, con esta maneira de facer tan propia, pois resulta que cando querían empezar o curso, querían empezar o 1 de xuño, que duraría o 1 de outubro, pois resulta que estamos a 27 de xullo e estamos con estas. Quero pensar que non estamos facendo nada porque o prazo de execución dese curso é do 1 de setembro ao 31 de outubro. Entón, o que, como digo, que iban a ser 10.600, van a ser 4.500, creo que. Sí, 4.500. En fin, que pouco máis que decir. A verdad que é un pouco triste, é triste, a verdad. Ver como vamos a esas cosas, repasando todos os decretos, que xa falaremos dos decretos despois, como ese que hai decreto, tasa de decreto, unha corrección, unha suspensión de todo o decreto, volvamos ustedes a corregir, unha tras outra, en fin, que está no caos. Que é iso que lle podo decir con respecto a isto. Despois, pues, nos
O noso sentido de votación pois non pode ser favorable porque non podemos apoiar nin esta maneira de facer nin estas chapuzas que fan ustedes. Por lo tanto, non podemos apoiar isto. Que é o que teño que decir por nada. Vale, señora... Necesitamos un minuto de palabra. Non, se a señora concejera non quere decir nada, pois... A señora concejera non debe contestar, non debe contestar precisamente porque vai ser sin exposición. Me parece moi ben que non apoyen, non esperaba outra cousa deles. É que isto non se trata de apoiar un proxecto do goberno municipal. Isto trata de apoiar unha actividade dirigida aos nosos rapaces, a nosa xente que ten realmente unha necesidade. Chapuzas. Home, non sei se que fixeron ustedes, pero por lo menos non é un fruto. Esta chapuza por lo menos vai dar un fruto de que sí, efectivamente, Santa Coma se cree un centro de atención temperá. Con chapuza ou sin ela, porque todo mundo temos dereito a equivocarnos, a ter que mandar a mesma documentación cando unha selección vai insuficiente, chapuza como que fixeron ustedes unha idea que tenemos que corregir, porque senón non teníamos esa adjudicación dese préstamo. Entón, usted chamalle chapuzas, eu chamalle erros que no día a día do Concello me faz que se equivoque, que nos equivoquemos, ou que para iso están as emendas para que se corrijan. Entonces, aparte de intentar desprestigiar isto que é a súa opción ahora mismo, eu estou moi orgullosa de que a pesar desta chapuza en Santa Comba se chega a ter un centro de atención temperá que vai a dar servicio aos nenos de Santa Comba e de Mazaricos. É o que tenemos aquí, unha iniciativa por parte do Goberno Municipal que ahora mismo estamos encabezando Terra Galega xunto co Partido Popular, é que estamos traballando por Santa Comba, que é a única misión. Aquí non vimos nin a tirarnos flores nin a desprestigiar a nadie. Aquí estamos a traballar por nosos vecinos. Sin máis, vamos a proceder a votar a ratificación deste punto. Votos a favor? Mire, perdón. Votos a favor? Están votando xa a favor. Votos en contra? Temos que decir dúas cousinhas, Non dixo que non tiña segundo turno de palabra. No, se vostedes non intervían, pois nós votos en contra? Vostede interviu, que dixo algo... Votos en contra? Vostede interviu, Votos en contra? Votos en contra. Estamos votando. É dicir, mire, Abstencións. non estamos 1.200 euros no pleno... Abstencións, non estou dando turno de palabra. Non estou dando turno de palabra. Se non estáis a falar, pois sigan. Vamos a ver. Si vamos a participar como grupo, votos en contra. Votos en contra. Oiga, mire usted. Abstencións. Perfecto, pasamos ao terceiro punto do orden do día. Mocións. Traen alguna moción para presentar? Mocións, nós temos unha moción pendiente, pero non sei se é o punto do día. Sí, temos unha moción que no pleno pasado, no pleno ordinario pasado, expulsáramos, por lo tanto, non se pudo chegar a votar a moción que nos habíamos presentado, que era a estrada de San Salvador. Non sei se recorda, pero nese momento estábamos na exposición debatindo a moción e, pois, suspendiuse. Por lo tanto, foi o que deberíamos de retomar esa moción, despois de la reunión, outra vez, ustedes se usaron, pero por un momento non, xa saben o que dixemos, imagino, expoñer brevemente e votar. Como dixo usted, ahora mismo perfectamente sabemos o que se expuseron, ademais eu creo que non ten problema, porque ademais están as audicións. Eu recordo que quedamos precisamente na parte da votación. Ustedes falaban de un arranxo na carretera de San Salvador, en donde yo decía que era un arranxo que ustedes podían haber ejecutado na súa época, que non sei por que o fixaron e ahora tengo interés, un arranxo que ahora mismo están os vecinos de San Salvador pendiente de facer un quórum porque se está facendo a medida topográfica, e que o recorde desa moción, ahora mismo que intentamos recuperar, que era a parte da votación. Si queren, votana e se terminamos con esa moción, que eu creo que quedou suficiente liberada en seu momento. Sí, nos vimos a fazer proposta, non vimos a falar do que era o foi. Non vimos a falar do pasado. Nos, nun mes escaso, entre que tomas posesión do acto, de que organizas en un mes ou nun ano escaso, pois non podes arreglar os problemas todos que arrastrou, porque neste caso, durante 9 anos, é o que estamos, que están esperando os vecinos de San Salvador, tendo aí o dinero, que é o triste, non? Por lo tanto, pois, bueno, estamos falando de facer, nos proponemos o que queremos facer,
vostede dixo que chegaba tarde, por lo tanto, iba a preguntar, pero se lle pregunto, xa que estamos no tema, iba a facer un turno de preguntas, iba a preguntar en que situación ten vostedes ese proxecto que no pleno pasado xa había dado a orden de que se elaborase ese proxecto, o proxecto de arranxo e ensanchamiento da estrada de San Salvador, de 2 kilómetros aproximadamente. Entón, ben, se pode, díganos en que situación está ese proxecto e como está, me acaba de decir o mismo que dixo outra vez, que é decir nada, eso é decir nada. Vostede sabe como está 2 meses despois, o 25 de maio duramos o pleno, que xa trouxemos esta moción moito antes, pero vostede quixo ganar tempo, non admitiu a moción, quixo ganar tempo para acordar cos veciños o que poidera acordar e ir levando os veciños e logo despois decir que a nosa moción xa chega tarde, porque vostede encargaba o proxecto, non? Pero fixo todo o posible vostede para demorar esa moción que nos queríamos presentar pois un mes de maio. Ben, díganos logo, despois de tanto tempo dedicado á estrada de San Salvador, díganos en que situación está o proxecto neste momento. A situación que estamos intentando explicar, gustalle moito desprestigiar os que estamos gobernando, porque non digo que... Perdón, isto non me torno de intervención. Vi que aquí queremos demorar, que queremos... Eu creo que esa é a estrategia que facían ustedes, de intentar camuflar o que estaban facendo para decir que non estaban facendo nada. O feito de non haber presentado unha moción no pleno correspondiente ao mes de marzo por tempo suficiente de antelación, sabe usted que non é motivo de discusión. O feito de que no seu momento pois hubiera quedado nese momento, pois quedou nese momento pois precisamente porque se levantou o pleno. Cando eu cheguei a este gobierno, fai 2 anos e algo, estaba un grupo que ustedes habían contratado, de algúns asesores técnicos que eran un grupo de Ferrol, o que se lle encarguei que fixeran un proxecto desta carretera. Que eu sei que ustedes non lle habían encargado, a pesar que non habían contratado ustedes. Terminou a gestión dese grupo, houve que facer un contrato de novo maior, de novo con outra empresa, e o primeiro día que entrou nesa empresa, precisamente un dos traballadores desa empresa, pois é natural dese lugar, desa localidade, entonces eu me dirigín a ele e dixen, mira, eres a persona ideal para que poda facer este proxecto, porque conoces as necesidades, porque eres ti veciño tal cual. Entonces, o meu cargo foi desde o primeiro momento que entrou ese xente a traballar aí. Tuvemos reunións cos veciños, non porque se hubiera demorado este pleno de unhas reunións, porque as reunións xa son anteriores, xa non se demorado nada. En esas reunións os veciños están planteando a posibilidad dunha nova trayectoria en donde intentan de alguna forma eliminar curvas e xa lle dicen que a decisión era deles, porque a carretera deles foi o proxecto que van a facer eles. Están levantando proxectos según elas queran, habían feito un levantamento topográfico e un pouco esa a decisión. Sin máis, eu creo que voluntad súa podrían hacer, pero que non se preocuparon ni siquiera cando fixeron o seu primeiro presupuesto municipal de redondear esa cantidad, que eran 200.000 euros, habíase feito unha obra na época do señor Bandega a cargo dese presupuesto, que eran 145. Ustedes non tiveron unha dignidade de redondear entre de novo os 200.000 euros que era o punto de partida para que se iniciara o proxecto. Eso foi o que se encargou o meu gobierno de, polo menos, redondear esa cantidad, a súa cantidad original, para que se poda arrancar. Ese sí que era o punto de partida, que non me diga usted que nun ano non tiveron tempo de facerlo porque realmente elaboraron un proxecto. Dada a explicación, vamos a proceder á votación, que por suposto non vamos a apoiar, porque apoiar algo que se está ejecutando é absurdo. Votos a favor da moción do señor PSOE. Votos a favor da moción. Votos a favor da moción. Votos a favor, non hai votos a favor da moción. Votos en contra. Ah, sí, vale, perfecto. Votos en contra da moción do PSOE. Perfecto. Rematada a moción que tiñamos pendiente. Pasamos a dar conta dos decretos da alcaldía do 585 de 2018 do 15 de maio ata o 9 de 2018 do 17 de xuño, ambos inclusivos. E as actas de xunta de goberno local a 10 de 2018 do 25 de maio, a 11 de 2018 do 12 de xuño, a 12 de 2018 do 25 de xuño, a 13 de 2018 do 19 de xullo, estas actas. Temos o turno de palabras, señor Mancha. Ben, vou a contestar eu tamén. Vamos a ver, esto das actas, a xente non o sabe, ustedes saben ben,
decretos, perdón. Resulta que vostedes, o 3 días antes do pleno, envíenos, bueno, no caso dos portavoces entreguen uns volúmenes con todos os decretos en todas as. Pero no resto, por lo menos no no caso, vostedes envían de forma telemática, se envían por correo electrónico, envíanme os decretos que son, neste caso, neste pleno de hoxe, pero suele ser así, son 300 tipos de decretos que nos envían 3 días antes, por la tarde normalmente, porque están a cada hora, son los 3, 4 o 5 da tarde, tanto no un día, para que nos leamos e os debatamos e, en fin, deixamos todo o que esa que ver para o pleno. É dicir, os decretos suelen ter, bueno, aparte que escanean vostedes, pois tamén, non sei se son vostedes, pero bueno, a calidade de esos envíos pode ser bastante eficiente, porque moitas das facturas venen en sentido horizontal, outras en vertical, entonces un teria que estar girando no monitor do ordenador, ou non sei, poniendo patas arriba, sería algo máis incómodo, pero para poder ver todo o que vostedes nos envían. Quero dicir que nos están enviando unha información a veces moi difusa tamén, mal impresa tamén, e logo despois descolocada, de normal que hai programas que pon as páxinas todas de frente, senón estaríamos aliados. E temos que ler, en esos 3 días ou 2 días e medio, temos que ler 350 decretos. Neste caso son 335 decretos. É dicir, cando vostedes podían enviar, son pasajes que están enviando, vostedes podían enviar paulatinamente enviando decretos en bloques, para que nos podamos ir lendo tamén a medida, aparte que estaríamos un pouco máis ao día, porque algún decreto que hai aquí, pois é de principios de maio, de mediados de maio, de antes do pleno anterior, claro. Que hai decretos que vostedes editan que non nos levan ao pleno. Vostedes agora, destos días de atrás, teñen decretos publicados que non traen este pleno. Se ve que non queren, que motivo hai para non traerlos? Se ve que non queren que estemos informados aquí, queren que nos informemos con un decalaje de 2 meses ou 2 meses e medio, se posible, non? De tal maneira que cada cosa pasou, xa te vai un tempo de arreglada ou non nos entendemos, xa pasou. En fin, a transparencia brilla pola súa ausencia. E mire, eu vou a pasar aquí os decretos que bueno, pois fun lendo no que pude e fun tomando nota de unhas cousas que a ver se nos poda quedar. Vamos a ver, miren, no decreto 600 de 16 de maio, o pleno foi o 25 de maio, este decreto é do 16 de maio, se o podían ter traído aquel pleno, estaríamos ao día. Pois aproban vostedes unhas facturas por 25.000 euros. Hai aquí, bueno, pois chalecos de policía local 3.000 euros, proxecto Bululu SL 1.537,22 euros para campaña de dinamización da biblioteca municipal. Ben, non sei, aquele proxecto Bululu, sonar mal, unha cousa que quería saber, pagaron vostedes 239,89 euros, 89 céntimos, ao procurador para o procedimento abreviado 427 contra Augas de Galicia. A ver se nos podera explicar. O decreto 600. A ver se nos podera explicar en que consiste ese procedimento abreviado que teñen contra Augas de Galicia. Temos unha serie de pagos de facturas, eu non sei, eu é unha cosa moi normal, pero poderá explicar seguramente. Os 628 e algúns máis que virán máis adiante, con un programa de Erasmus Plus 17, estánse pagando os gastos de unha persona que está de Erasmus, eu non sei como funciona Erasmus, non sei se é a Consellería de Educación ou o Ministerio de Educación que subvenciona os Erasmus, si isto é fruto dunha subvención ou si estamos pagando os gastos de aloxamento, manutención e de gastos de bolsillo de unha persona que ven a facer Erasmus aquí. Xa digo, non sei exactamente como funciona,
Si pode, díganos, porque temos varias facturas de 600 euros todos os meses pagando os gastos desta persona que está funcionando. Non digo que non teña que ser, si isto está subvencionado, se non, pues, bueno, díganos vostede como é vos. Aceptaron no 659, aceptaron ustedes o fondo de compensación ambiental. Bueno, o fondo de compensación ambiental é debido aos eólicos, por lo tanto, non é tanto a subvención, sino que é unha obligación que ten a empresa dos eólicos que lle paga a Xunta, e a Xunta ten que revertir ese dinero no concello onde estamos eólicos. Por lo tanto, non é nada grande, sino que é algo que nos corresponde porque non é nada grande. É que nos corresponde, por lo tanto, non é cuestión. Ben, recibiron 80.000 euros de fondo de compensación ambiental para a auga, para o abastecimento de auga de Castrillo Hospital. Gostaríamos saber, porque sei que o Año Europeo tamén solicitou a auga, gostaríamos saber se o proxecto, porque tamén son moi misteriosos os proxectos, que hai que vir aquí, porque senón ustedes ese proxecto non se lee tampoco. Hai que vir aquí a preguntar e a pedir audiencia para que nos deixen os proxectos. Pois, pregunto si alcanza a Baña e o Teo tamén. Eso era o 659. 659. O 675 son as nóminas de maio. E vostede levanta o reparo suspensivo do interventor. As nóminas de maio son de 180.147 euros. O interventor di que non se deben de pagar, entendo que por desconformidade cos complementos, por incapacidade temporal, e tamén pola prórroga dos anexos de personal, daqueles complementos salariais que vostede lle dou ao personal en 2017, pois prorrogamos a 2018. Non vengo o informe interventor, pero si fai mención aquí estes dos puntos. Por lo tanto, entendo que o reparo, é dicir, que o interventor, que é o que autoriza os pagos, que é un funcionario de carreira, independentemente do partido que este no goberno, di que non se debe de pagar esas nóminas, porque, bueno, por lo menos, esta parte sin corregir eso que está de maneira inadecuada que vamos a pagar. Levanta vostede o reparo. No 675, no decreto 675, no decreto 684, de 1 de xuño, levanta vostede o reparo tamén de outra factura, a factura 30, a relación de facturas EFE 21830, por 30.492 euros. Bueno, teñen vostedes unha coletilla para justificar o levantamento do reparo, e din, visto, máis ou menos, visto que os servicios foron prestados, a non aprobación podía implicar enriquecimento injusto e incluso ou podría provocar denuncias en contra da administración. É dicir, tendo que pagar porque o servicio fixo ou o que sea venderon, e se non pagas, poden acusar de que enriquecen justamente, ou tamén me poden presentar querellas, por lo cual causan un perjuicio. Ese é a súa argumentación para decir que vai pagar esas facturas. Como o traballo está feito, ou non pagar. Dixo, home, pois é legal, non lo vamos facer. Non, é un pouco absurdo, a verdade. Queres? Ben, por certo, nesas facturas, que esta é unha factura de 30.492 euros, hai uns cargos que seguramente son a causa de que o interventor non autorice o pago desta factura. Temos, por exemplo, en combustible de automóviles de vehículos de abril de 2018, temos unha factura de 5.054,21, outra de 992,55, e algunhas pequenas máis. Tamén temos facturas de pellet para, estes son tamén do mes de abril, facturas de pellet para
Saúde 1342 para a Gardaría 810. Tamén hai factura de Proyecón Galicia S.A. Proyecón Galicia, unha factura de 12.390,40 céntimos. Proyecón Galicia S.A. é a empresa que leva preto de 2 anos facendo o servicio de aerar a estación depuradora de Lixán. Está cobrando 12.390 euros cada mes. Claro, 12.390 por 12, que sería un ano, son 150.000 euros, prácticamente. Os contratos maiores, os contratos ou servicios prolongados de máis de 18.000 euros, sin IVA, son contratos menores. A partir de aí son contratos maiores. Os contratos maiores tenen que salir a concurso, non se poden asignar a esta empresa, hágalo usted, que lo pague e ya está. Por eso, o interventor lle di que este contrato que é de 150.000 é mantido no tempo, porque podía ser que nun momento dado hai unha urgencia que ten que ser, e logo despois convoca o concurso e saca, contratos de unha maneira legal, pero neste caso mantido no tempo, e por lo que vexo, non tenen ustedes a intención de cambiar tampouco hasta que acabe no 694 hai unha denuncia de Vilar Novo que di que lle faltaron na súa alrededor da súa vivenda e na súa propiedade, vale? Isto digo yo para lembrar despois bastante, non creo que se pregunte. O 4 do 5 de 2017 hai unha denuncia a unha señora que lle faltaron dentro da súa casa. Despois falaremos do asunto. Bueno, aquí tiña unha de que deixan ustedes a 3 o 741. O 741. Quedan 3 personas en lista de espera para o servicio de ciudadano público. Despois aparecían 2 homes, e logo despois ratificaron ustedes o decreto, máis adiante ratificaron o decreto que tiñan votado, pero bueno, é unha máis das que dos moitos correccións de erros que teñen ustedes. Mire, o 753 hai un proxecto de acondicionamento de un establecemento comercial aquí en Santa Cruz. Non é tanto así quen é o proxecto, senón quen fai o proxecto. O proxecto fai Jesús Manuel Mayo Cuba. É o técnico contratado polo Concello para informar obras e todo o que poda máis. É dicir, o técnico que ten que dictaminar ou facer proxectos ou tal, está facendo proxectos no Concello no que está traballando. E non é só. O técnico que temos contratado aquí, o técnico que temos contratado, está firmando proxectos dunha persoa que eu creo que é Sofía. Non sei hasta que punto. É legal? Non sei. Pero poño no seu conocimiento, pois non sería da porta. Se un pai pode firmar os proxectos da filla, informar. En fin, que todo isto pode ser moi legal se ustedes queren, porque ustedes sempre encontran alguma maneira de hacer legal as cousas. Hai informes despois da asesoría jurídica que xa buscará a maneira de justificar ou de darle visos de legalidade. Legal pode ser, non sei se vai, se non, legal pode ser. Pero desde logo non cheira que o técnico contratado por o Concello presente aquí os seus proxectos, ou que o técnico que ten que informar os proxectos informa o seu propio familiar directo, pois cheirar non cheira tamén. Non cheira. Ben, estou mirando que me quedan moitos, xa vou aí saltando. Vamos a ver, mire, reciben ustedes no decreto 769, reciben xa un convenio que a Xunta de Galicia, a Secretaría Xeral do Deporte, para facer unha pista multideporte, lle chaman, por 42.000 euros, en donde
onde a Xunta pon 35 e vostedes pois 7.200. Bueno, non sei se isto ten algo que ver con que nos proponíamos de facer un recinto deportivo multidisciplinar. A mí nada que isto será unha cousa, en fin, con 40 millóns non me faga moito complexo deportivo multidisciplinar, pero bueno, dan un nombre parecido e ao mellor parece que... Pero gostaríamos saber que é o que vai a consistir ese proxecto e onde o van a ubicar. A ver se non pode decir. O decreto 769. Temos aquí unha factura, a factura co decreto 791, factura 35 de 20.796, Hormigón Santa Roma, pues caminos municipales, Vilamayor, Pixó, Montón, Padrero, Tuel, Castril, Busto, Almozar e Cudriz. 20.000 euros en Hormigón. Isto é un plan ou foi un bacheo ou como é isto? A que corresponde? Ou, non sei, ou a tubos para todas as fincas ou a que corresponde estes 20.000 euros? Porque se for un plan, habría que completarlo de alguma maneira, como de vir, non? Non mandar son 20.000 euros, non é o pase do bueno, 20.000 euros a non por os pelos, sigue comigo a non por os pelos, pero estas cousas, cando pasan de contrato menor, hai que contratarlo bien. Mira, unha cousa, no 804, conceder licencia de asuntos propios á secretaria do Concello. Pois resulta que vostedes ten un decreto 803 que é do 21/6 e deciden facer o sorteo para o campamento deportivo da Diputación, porque hai máis nenos dos que admite este campamento. Entón, o día 21 fan un decreto que deciden facer o sorteo ás 12 do mediodía aquí, en esta sala. Bueno, ou abaixo, creo que abaixo, sala de xones, no primeiro andar. Este sería o segundo andar. Pois logo é abaixo. É dicir, que vostedes o 21 de xulho deciden facer o sorteo ás 12 aquí no Concello. E en donde di que ten que estar presente a secretaria do Concello. Ese sorteo do campamento di que ten que estar presente a secretaria do Concello. Ben, o mesmo día, o 21/6, tamén teñen este decreto, que é 804, que é o seguinte, en donde le conceden licencia a secretaria pues, para asuntos propios. No sé. Entonces estaba aquí a secretaria. Se solicitó eso, marchou. Ustedes deciden facer un sorteo o día que saben que marchar a secretaria. Non sei, é unha cousa mala de entender. É mala de entender. Facer os dous decretos ao mesmo día para unha cousa que non pode ser, é mala de entender. A ver se non podo explicar. Era o 804 e o 803. No 805, unha subvención para fomento da conciliación, unha subvención de 10.300 euros, ven un anticipo de 7.700 e ao final resultou sendo 6.144. É dicir, que vostedes tiveron de devolver 1.585 euros por non alcanzar, pois, por non gastar o dinheiro. Tiveron de devolver 1.585 euros unha subvención de fomento da conciliación familiar. No 817, vostedes levanta reparo de outra factura de 51.857 pois mesmo a treco, servicios prestados, un enriquecimento injusto, reclamacións da administración e, por tanto, íamos a pagar. É dicir, posto que foron prestados os servicios, pois temos que pagarlos, ou senón van a chamar a nós ou van a mandar o perjuicio para o Concello.
esa factura, esta é unha factura de 59.000 euros que vostede paga, entón, por que non pode, o sea, se ten levantado o reparo que o interventor dixo que non se podían pagar por alguma razón. Entón, por que non se pode pagar? Pois, proyectou Galicia de novo 12.390 euros o servicio, o que está facendo a xestión da depuradora de Guisa. 12.390 euros ao mes. Tamén ten outras cousas. Sala de servicios deportivos, temos unha empresa de servicios deportivos que cobra 3.117,96 ao mes tamén. Por ensinantes deportivas. Sin embargo, o teléfono funciona. Temos o teléfono do Concello paga 355 no mes de abril e o teléfono de deportes paga 182. Deportes ten moito que decir. Seguro que ten a explicación que vostede non vai a dar, pero temos unha empresa que fai todo. Non sei, pois que queda moito tempo para falar con teléfono, é o que quero decir. Ben, seguro que nos explicará como é isso. Volven a aparecer combustible de vehículos 3.738, 937, 750 e alguns pequenos máis. Aquí temos un procurador, pagamos a un procurador por recurso de apelación contra el complejo gallego siglo XXI. A ver se nos pode decir. 1114, non, 1114 é o servicio que temos. O servicio jurídico que temos contratado. Nós temos contratado o servicio jurídico por 1.814 euros ao mes. Pero este señor pagamos unha cantidad, pero pagamos por procuradores, que é o decreto 817. É dicir, tampouco sei cales son as competencias ou como fixeron vostedes o contrato de asesoría jurídica, se non nos vai a representar, non nos representan nos juízos, por lo que parece, pois o director a parte ou que está visto que estamos pagando a procurador para ir aos juízos. Ben, no 824 aparece a lista de admitido da praza de socorristas. Fui admitido un. Hai unha praza de socorristas, fui admitido un. Excluídos 9. Os aspirantes, o motivo de excluídos 9 é que os aspirantes excluídos non se presentaron ao Concello notificado por email e despois de intentar a comunicación por parte do Concello. Por resulta que fixe vostede a convocatoria o día 22 de xuño, que era un viernes, 22, viernes, e acaba o plazo o 26, martes. É dicir, o viernes non ten a dormir, o sábado tampouco, o domingo tampouco, o que non se entere o lunes, pois, a ver se ha conseguido a documentación e tal. Pero o triste é que parece ser que alguén que veo aquí e informaban de que non teñan as bases ainda, que será o colmo del colmo. É dicir, isto é o esperpento e non va máis, é dicir, vostedes xa perderon o vergonza. Vostedes xa perderon o vergonza, xa non reparan nin que isto, en fin, é un decreto que está aí. Procurador. Procurador, 1473, cuestiones. Ben, pois así é como convocamos nosas plazas, como convocamos as plazas de socorristas neste caso. Pero bueno, ainda trae máis cousa, porque despois veñen as contratacións dos peóns de Licentro, Brigada Militar, que é unha cousa moi parecida. Publican vostedes 2 días e fin de semana por medio, e ras. E uno nos entera, nosotros nos trepar e colocamos os amigos de sempre. Ben, 9.36, levanta vostede reparo de as pagas extras tamén. Volve a decir o interventor que non se pode pagar os complementos, o sea, que está desconforme os complementos de incapacidade temporal, que alguén está debaixo, o mellor non recibe o complemento que recibiron, pues, bueno, o interventor di
di que este non é correcto. E tamén volvo a decir que os anexos de persoal do 2017 están prorrogados do 2018, que tampouco debe ser correcto. Ben, vostede levanta o reparo e paga 102.808 euros. Ben, no 832 aparece a lista de admitidos para dúas plazas de peón de brigada militar, que é o que falábamos antes. Tamén unha subvención de medio rural que ten 9 admitidos e 12 excluídos. E os 12 excluídos non reúnen os requisitos, a titulación. Ben, pois aquí tamén pasa algo parecido. O día 22, venres, o decreto de convocatoria e o 26 pois, tamén acabou. Na 837, no decreto 837, levanta tamén o reparo das nóminas de xuno, 183.663 euros. No 858 paga unha factura de 32.795 euros e aquí, pues bueno, hai unha serie de cousas que, por exemplo, 1.573 euros para un cepillo de máquina de limpieza das ruas. Un cepillo, supongo que era un cepillo da máquina esa limpiadora, desa pequena maquinilla que temos. Pero se vale un cepillo 1.573, pois xa pode limpar. Digo, a ver si isto é así, que é de aplicación de bombeiro industrial e servicios. Cepillo máquina 1.573. Un curso de distribuidor para instalacións deportivas 1.050. Aluguer de baño portátil para o obradoiro 239,50 euros. Digo, nós non teñamos 3 ou 4 baños portátiles. Sí, estaban na piscina de fora, sí. Bueno, isto é un aluguer dun baño VC portátil, señora Esther. Eu teria aquí, igual non digo, 239,58 euros. Bueno, despois hai unha serie na 894. É unha relación de facturas tamén de 14.972. Hotel Sallas, 2.600. Bueno, en Luisa atrás, 4.900. Estos son Programa Europeo para a Ciudadanía e Igualdade de Xénero. Fai unha Europa mellor. Bueno, non sei, eu pido explicación, ao mellor isto ten todo o sentido, pero, en principio, pois, bueno, parece que estamos abusando e pudiendo haber tanta manutención. Sí. E temos facturas, pois eso, 4.240, 2.600 de alojamiento, 500 euros por aquí, 500 euros por ali, 350 de degustación, 450 de comidas, bueno, outros tamén, en fin, 1.000 euros por aquí, publicidade 600, e despois, unha empresa de automóviles aquí, 1.155 a Sanxenxo, Santiago de Finisterre, unha empresa de renting 450 que nos vende mantas e colchas, 1.210 para a Asociación Juvenil Lenza, por redactar un programa. É dicir, a ver como se pode dar. Seguro que ten unha explicación, supoño que será un programa europeo, non sei se será unha subvención, como decía antes, de Consellería de Educación ou de fondos europeos, ou de seguro que vostede nos pode explicar, pero, non sei, temos que comprar mantas e colchas, pois non sei, para este tema, non sei, se acabaron, ou se quedan aquí, ou se, non sei. Non sei. A ver se nos podemos ver. Es que era 8,99, ¿no? Eso lo vamos a matar. Seguro no.
Sí, aquí temos outra vez lista de admitidos, dos peóns para vías e obras, prazo de 6 a 10 de julio, lista de admitidos 10 peóns servicios mínimos, prazo de 6 a 10 de julio tamén. É dicir, estamos ponendo os prazos sostiños e poder ser en fin de semana. Outra vez aquí, para que se enteren os orobos que avisamos. Tengo outra vez unha factura, levanta reparo dunha factura, a factura, este é o decreto 912, a factura 41 por 92.231,60 euros. Aquí volvemos a ter outra vez Pérez, 1.600, 835, 2.491. Acumulados do urbanismo 3.000, igual a xente é o que saiba, pois o que costan as cousas tamén. Porque iso llevamos todos, vale? O alumbrado público, entendo que no casco urbano, 20.138 en maio. A electricidade nas instalacións de Policesto é factura dunha empresa eléctrica. Instalacións deportivas 3.293. Salas, servicios deportivos, outra vez, 2.949, en maio. Volvemos a ter Proyecón Galicia outra vez, a depuradora. Combustible para vehículos outra vez, 4.800, 1.400, 2.85. Teléfonos varios, en fin, levantamiento de reparo que fai vostedes. Neste caso, creo que firmou o señor Pacar, que era o alcalde accidental. Pero sí, que aquí. Sí, o señor Pacar, sí, está así. Está, o se non está, pero está. E mire, despois temos aquí unhas facturas que é a festa dos maiores, que foi o 14 de abril. Traemos 33.849. Foi que falábamos ustedes menos de que isto sabía, non sei, a 8 euros por persona, ou algo así. Isto sale a casi 30 euros por persona. Claro, despois reparten ustedes as lugares, non? Por unha parte con restauración, xantar, 16.000, e por outra con alquiler material xantar dos maiores, 16.000. Repartimos para que a factura non pase de 16.000 a unha factura. É así. A ver, que se pode decir? O primeiro que quero dicir é que parece que se olvidaron de época que ustedes gobernaron, porque a memoria debe ser moi frágil. Que eu sepa, a persona que se encargou de determinar que todas as comunicacións que os concejales foran vía internet, vía telemática, para evitar imprimir toda esta documentación, foi o señor Ucha no seu goberno. De feito, tanto os concejales demos os datos do noso correo electrónico para que todas as comunicacións foran por correo electrónico, para precisamente non dársenos a correspondiente comunicación en papel, simplemente os que eran os portavoces, práctica que ustedes iniciaron, e que eran ou non, pois eu continuo co mismo, porque se a implantou o señor Ucha, eu considerei que sería a que ustedes, ahora que están na oposición, lle gustaría manter a mesma, entonces recibir simplemente o que é o portavoz, a documentación en papel, e o resto telemáticamente, que se digo que fui o que ustedes propuseron. Que di usted que ven unha sarta de decretos aquí impresionante. Home, pues, porque traballamos, se non traballamos, non había tanto número de decretos. E máis ou menos, pois sí, hai que corregir algúns, porque xa lle dixen, non somos tan listos como ustedes, porque de vez en cando tamén nos equivocamos, pero somos humildes e corregimos, non hai máis. Entonces, os decretos, se hai un serie de decretos que tamén non sabían na súa época, que tamén ustedes traballaban, máis ou menos, non me diga ahora mismo, non me acordo do volumen naquele momento, pois sí, efectivamente, xa lle digo, a
A súa memoria é moi frágil porque que me diga usted que se uns van en horizontal e outros en vertical, en apaisado en natural, na época xa súa, as facturas sempre viñan en horizontal e as outras viñan en apaisado, que eu sepa. O sea que aquí a demagogia é de decir que estánse facendo as cousas mal cando seguimos a mesma trayectoria nestes anos e tal. Pero bueno, con tal de chamar a atención, máis que nada parece que aquí vale todo. Igual que facer referencia a gasto de facturas de PERE, de combustible, de electricidade, que son as facturas que se manteñen no tempo, porque o gasto de electricidade de PERE de tal mantense, porque son os edificios que estaban funcionando no mesmo sistema que cando estaban ustedes ou cando estuvo outros gobiernos, e son gastos que sí que están aí. Home, pois, a verdad, se nos tuviéramos as edificacións, se nos tuviéramos os edificios, pois había menos gasto, como alumbrado público, pero bueno, eu creo que esos son coherentes ao sistema da mesma gestión do municipio que hacen esos gastos. Entonces, respecto ao, vamos a ver, ao 628 en donde fala usted de Erasmus Plus, pois efectivamente, Erasmus Plus non é nin de cultura, non sei de que diciste. Pois mire, ese é un programa de voluntariado que depende realmente de Xuventude, sobre todo de Secretaría Xeral, que depende de política social, e realmente as persoas que están de aquí son en intercambio europeo, en donde o ayuntamiento sí paga os gastos, pero eso logo Europa nos devolve esos cargos. Simplemente os adiantamos nós, pero recuperámonos porque se pagan do programa de voluntariado e nós, en ese aspecto, non nos supone ningún gasto para o ayuntamiento. No fondo de compensación ambiental, pois efectivamente, hai dúas fases, onde está executando a primeira fase, da agua da zona de Castriz, e logo se vai executar a siguiente fase. É dicir, non está incluído con ningún criterio. Estou falando que hai unha primeira fase. Además, ustedes non teñen problema ningún. Si queren vir a ver os proxectos, están aquí no Concello. Estou contestando. Usted non se me acelere tranquilo. Eu estou contestando usted que me preguntou, vale? Contesto que eu quero, non que usted me diga. Entón, estou contestando que usted me pregunta. Simplemente que quero decir que aquí hai un hermetismo, non é motivo nenhum. Usted está en todo o seu dereito, diga ver os proxectos, de consultaros o que queran. Se non nos van a ver e non saben do que ten o proxecto, porque non lle dá gana, tira veros, simplemente. É usted a que está preguntando, pero usted diga, tamén os vecinos que veñan aquí non hai problema, se non veo aquí o proxecto enseñado, que non me costa ningún traballo. Por favor, estou contestando. Mentre usted interviu, creo que non interrumpiu, verdad? Pois a ver se facemos unhas boas prácticas. E respetamos por menos o mes. Respetamos o uso de palabras, que creo que mentre usted interviu non lle complica nada. Bien, no de nómina de malo, pois claro, hai que guardar nómina dos traballadores, porque precisamente por eso son funcionarios, traballadores temporales ou fijos, e teñen dereito a cobrar como todo empresario, como todo traballador de calquera empresa ten dereito a cobrar a súa nómina. Decía que aí había uns decretos en donde eran as facturas polo traballo feito, onde, que eu sepa, cando se fai un traballo hai que pagarla sempre. Justificando como usted queira de alguma forma, hombre, usted tamén facían obras que intentaría que pagáramos os outros sin contratos, sin directo de adjudicación, obras totalmente ilegales que logo os paralizamos e se fixeron moito máis baratos. Así que ven usted toda a darnos clase. O 694, o de mirar non nos faltaron da súa vivenda, non se faltaron da súa vivenda, simplemente se asfaltou unha zona que non estaba determinada, o propietario requerí de que a súa zona eran uns centímetros de calle, que non estaba definido se era de terreno público ou privado, pois a empresa agora restituirá o que se fixo sin máis. Home, o que ten que ter cuidado un pouco tamén as palabras que di, porque que diga que o técnico municipal está firmando os proxectos de súa filla, eu creo que iso é un pouco grave, porque en primer lugar eso sería a suplantación da persona. Eu creo que non se chega a este extremo. E mire, se o técnico municipal ten unha familia... Sí. No, usted está grabado... Bueno, usted o dixo. Entonces, se ese señor coincide de que ten un familiar que fai uns proxectos, pois non é como se os fixara el. Eu creo que está no seu dereito a que cada persona presente aquí os proxectos correspondientes e que os faga liberalmente cada profesional correspondiente, será un noso técnico que os va a informar. Unha pista multideporte, home, eu creo que nos quere tomar o pelo, ben claro digo que é unha pista multideportiva. Quere dicirnos dun recinto multidisciplinar? Usted sabe que unha pista multideporte é o que, sin máis de darlle máis explicacións. Se gastaron... Eso, cando quiera consultar os clientes, non hai problema. No 791, na factura 35, por favor, señor Camaño. Pero vamos a ver, señor Camaño, non estou contestando. No decreto 791, primera llamada doble, señor Camaño. Por favor, respete turno, señor Camaño.
saberá onde vai ubicarse, o sabe, e non nos mande a todos a mirar o proxecto. Temos curiosidade, vamos a ver. Non? Usted me quere tomar a mí, pero é vostede que está contestando que eu estou contestando que teño que contestar. Se usted non lle gusta é outra cousa. Vostede escribiu o ver falar aquí, non? Xa lle chamei a primeira vez o fago o favor de respetar. Porque eu creo, eu mentras que usted interviu, ademais, mire, dixenos falar 30 e pico minutos sin interrumpido para nada. Usted non ten a decencia ni de deixarme contestar 5 minutos. Parece que a vergonza quedoulle na casa. Por favor, veña con vergonza este concello. E sobre todo, con respeto. Ahora somos sinvergüenza. E con respeto. Non me note, ahora somos sinvergüenza. Esa cousa súa. Son sus técnicos. A ver, me estás dicindo. Decreto 791. Camiños do... Señor Camaño, segunda llamada al orden, por favor, e a tercera é a causa de expulsión. Sí, claro, xa que... Camiños municipales. Os camiños municipales, efectivamente, además dice, que non se pasa por un contrato menor, pero xa que os contratos menores non son por 20.000 euros, o máximo son 40.000 euros. O sea que aquí non cabería nunca un contrato menor en este caso porque non sobrepasamos, e aparte que son obras que fai bater de obras que non hai que facer ningún contrato. No decreto 803 e 804 vai a contestar a concejala de Deportes. Home, vamos a ver, xa lle digo, estou cuestionando a súa memoria. Que eu sepa, o Servicio Jurídico do Ayuntamiento ten a súa labor, pero non precisamente o jurídico pode facer as funcións de procurador. Xa na súa época, supoño que o procurador teria que facer o seu traballo e os jurídicos terían que facer o seu traballo. E máis, quero recordar que na súa época tuvemos 2 servicios jurídicos traballando contratados durante un ano, un de cales deles non chegou a ter ningún traballo presentado este concello, xa un contrato menor de 15.000 euros, de 18.000 euros, perdido porque os veciños de Santa Toma non se aproveitaron absolutamente do servicio jurídico que estaba encabezado por o señor Javier Ferreira. Entón, ese señor estuvo traballando e aquí non fixo ningún traballo contrario de presentado, incluso non fixo nin del procurador. Entón, digo eu, ademais ustedes que ten un miembro que é jurista, que sabe de dereito máis que eu, sabe que a labor do procurador non ten que nada que ver con o servicio jurídico. No decreto 824 de unha mentira, porque cando se convocan salen as convocatorias de todas as plazas, están as bases preparadas, e non intente mentir, como todas estas cousas. As pagas extras, pois claro que hai que pagarlas ao xente no 826. No 858, pois fai mención con unha serie de gastos que ten que ver con todo o concello, pois sí, se o cepillo da máquina limpadora con un sistema de acero inoxidable que leva unha serie de cousas que supón ese valor, pois eso é valor, porque non é un cepillo de madeira al uso como se utilizaba os barrenderos de toda a vida. No 894, vou a repetir que é unha colaboración da Unión Europea, onde houve un programa de hermanamiento, e repito, no 912 é que son gastos de todos os días nestas facturas, que sí, a verdade, ven en un horizontal ben apaisado, que non é apaisado ben aquí, pero que xa na época de sempre, estos, cando se veían incluídos en un solo decreto, se veían así dispostos, e non ten sentido. Quero decir que realmente son gastos que parten da mesma ejecución das labores do Concello, en donde non trae máis sentido que vir aquí a manifestar as cousas, parece moi ben, para que por lo menos os veciños sepan en donde este grupo de goberno que está traballando por todos eles, pois se gastan os cartos simplemente. Dolle paso entonces ahora a concejala de Deportes para que explique o decreto 803 e 804. Bueno, o 804 simplemente, pois a secretaria, quero aclararlo eu, pois si pediu un decreto en donde necesitarías propios, chámese como sea, ou con dedicación, sen dedicación, incluso sin compensación económica, esos son as súas necesidades e hai que respetar a decisión da secretaria, se en un momento determinado necesita pedir un período de ausencia neste concello que está formado. Señora Cancela, temos un momento. Non, só decir que do componente foron todos que estaban apuntados. Sí, son un sorteo. Hubo un sorteo, sabes, porque a final de implementación conseguimos que nos deran as 6 plazas, porque dan moi pouquinhas plazas, 3. Sorteo público, fixo tamén o da campaña de esquí aquí no Maniño, vais aquí no Salón de Actos, e foron os 6 mesmos que estaban apuntados. E outra cousa, da plaza socorrista, mira, ojalá encontráramos socorristas. Dos 9 que había, que che mandou a INEM, ningún quis subir. Non é un problema que temos o Concello de Santa Coma, que se tuvemos o ano pasado, é que teñen as playas de toda Galicia. Non hai socorristas. O único rapaz que se presentou ás pruebas non quiso a plaza, porque é verdade, porque hai que entender que a mellor unha persona
persona que está traballando durante un período de 6 ou 7 meses non vai a vir a Santa Comba para traballar 2 meses. E iso que é algo que terán que mirar desde arriba, non é culpa nosa. Eu ojalá poder ter un socorrista máis, porque é verdade que habría menos carga de traballo, sería moito mellor. Pero é unha problemática que non temos só en Santa Comba, que teñen, de feito, Muros este ano, Louro, está sin socorristas, e que non nos hai. A parte, que os rapaces que teñen un título de socorrista, encareceulle, mandanllo renovar cada ano, entonces, bueno, é unha problemática que teñen eles e que non se soluciona, que non é culpa nosa. E non se fixo, as bases estaban feitas, só se presentaron vivamente os rapaces, ese día pola mañán, un dos rapaces a mí se presentou, e o que se presentou denegou a plaza non a quiso. E podían, a ver, son xente que che mandan movimento, todo o mundo sabía, estaban as bases colgadas, e non é que este ano hubiera esa problemática, que xa tivemos como ano anterior. Entonces, nada máis que decir. Será como outro programa pouco. Ai, bueno, pues non Que é... hai concellos que complementan o salario de subvención, complementan. Son máis atractivos, con mellor, non se den ni pan ni pulso, claro que van a entrar a un sitio. Moitas gracias. Bueno, nós temos que aproveitar, perdón, as subvencións que nos dan este ano, por exemplo, había subvencións de jornada completa, este ano concedernos unha subvención a media jornada, eso non é o noso problema, que pido a subvención. Pero tampouco se piden que complementes o salario, non? A subvención non se pide. De todas maneiras, Moitas gracias. Señora Garcesa. Pasamos ao turno de ruegos e preguntas. Entonces vostedes... Ruegos e preguntas. Entonces vostedes no asesorio. Ruegos e preguntas, estamos na parte de ruegos e preguntas. Pero bueno, os vecinos saben que... Ruegos e preguntas. Que alcaldesa. ¿Qué nos promulga usted o o señor? Vale, eu só teño un rogo da miña parte. Usted cree que esta forma de dirección estou en toda a sesión cada basicamente porque se o problema é comigo, o problema era a falta de respeto que ten a lista mayoritaria. Ustedes son piratas do público, están aí sentados con apoio de mercenarios. Eu o único que lle pido, estén como estén, é que se comporta a altura do cargo, porque se o tema é personal comigo, nada que decir. Pero iso que usted non quere nin atender, nin entender, nin dar explicacións, e a oposición está para pedir explicacións. Se o que quere é facer o que lle dá a gana con a súa casa, non se presenta a cargos públicos. Creo que cando pedimos unha información sobre calquer cousa, o mínimo é que se nos facilite. Non decir que está a nosa disposición porque non é veraz. Nunca se nos informa de nada. Nunca se trae nada ao pleno. Vimos a un pleno único exclusivamente e estamos vindo os plenos únicos exclusivamente para aprobar as actas anteriores. O contido lle damos nos lendo os decretos para que a ciudadanía sepa onde se gasta o diñeiro. Xa sabemos en que se gasta o diñeiro, pero sempre ten dereito a saber que cada mes que pagan de nóminas do Concello son 130, 140, 150 mil. Vale, 180, segundo uns casos. Por eso repetimos todas as veces canto se paga para que a xente sepa realmente como se gasta o diñeiro do Concello. Estamos administrando o diñeiro de todos. Non é que o sepamos ou deixamos de saber. É o único que lle pido. Queda pouco para chegar a final da legislatura. En dúas ocasións estuvo de forma ilegítima no poder. A ver se na terceira está a altura de miras de poder ganar ese respeto que agora non ten. Este pueblo ten uns representantes, e nós tamén somos representantes do pueblo, non só vostedes, que están parasitando un cargo que non lhes corresponde por votación. Non foi o pueblo que nos puso aí, quero yo recordar. Non foi o pueblo que nos puso aí. O mínimo que se debe de pedir nunha democracia é o respeto. E non ás minorías, a maioría, a lista máis votada. Así que no que queda de legislatura, que quedarán 3 plenos, se é posible, o que lle demandamos é que cando pedimos un segundo turno de palabra, podamos ter un segundo turno de palabra e non queremos mendigándolle unha cousa que nos corresponde por dereito nunha democracia, que é o dereito á palabra e o dereito a fiscalizar a súa labor. E sobre todo que non vengan ter a última palabra cando está mentíndole públicamente a xente. E que non manche o honor das personas. Você citou aquí a Javier Ferreira, e Javier Ferreira é neste momento, é o gerente da universidade.
E Javier Ferreira pode porlle unha querella por decir que non fixo traballo ningún. Javier Ferreira entregou aquí todos os traballos puntualmente. Puntualmente. Os tiña que informar secretaría. E os procedimentos administrativos teñen os seus tempos. Por lo tanto, se usted di eso, o que ten que facer é ir ao juzgado e denunciar esa persona por non facer o traballo. E son os juzgados o que di se é legal ou ilegal, se fixo ou non fixo o traballo. Vai ao juzgado e digo. E, sobre todo, asesorou máis de 40 municipios, colgarei un artículo sobre iso, para que sepa o nivel da xente que tiñamos nos contratado. Algún deles non quixo volver a traballar con usted, porque non traballan da mesma forma. E cancelaron os contratos. O outro asesor político é o que leva o caso de Asunta, o caso de Asunta ou agora o de Diana Kerr. É dicir, son juristas de primer nivel. Podremos cuestionar moitas cousas, pero non que non estaban aí por os seus méritos. E estaban para vendo na xente do pueblo, traballando para que este pueblo tuvera o que non tiña, todas as situacións regularizadas, todos os contratos en orden, e un ano despois, non, 3 anos despois, seguimos adjudicando os contratos a eso que se criticaba, que dice que fixamos un contrato de urgencia por menos de 18.000 euros que ustedes fanos todos. E non fixamos eso porque sabían que ustedes non o iban a facer. E cando fixeron, non o fixeron nas mismas condicións, non acorraron nada. A carretera non chegou ao hotel. Eses metros, eses 800 metros, 800 metros, iso que hai, é o que hai da forma na obra. E además estaba mal feita, porque adjudican a mesma empresa. Ou é que agora, o que antes se fixo de maneira excepcional, porque se tardou máis de un ano en reparar esa carretera. Entende? E un alcalde non entra paralizando as obras, un alcalde entra facendo obras. Un alcalde non entra facendo as trapalladas que están ustedes facendo, e o pode ver calquera no Centro de Cultura. Que van a facer ali no Centro de Cultura? Dixeron que o proxecto estaba mal, van a facer a vista, e agora que lle van a facer ali? Como se chama eso que se pinta así simulando a tela? Iso que lle van a facer encima do cemento? Vayan e vexan como non se descubre esas zonas de debaixo das ventanas, nin nas portas tapiadas que están no cemento. Non se vai a por pedra, vai se a por polipiedra, un pintadillo, un gastar dinheiro e dicir que eso é o que querían, que quedaba mellor que facer o aislamento. Acababan o problema de humedades, porque os proxectos os fan a xente, pero claro, era mellor coller e vender, alargar un tempo e facer como se a obra quedara ben, un par de modificados, sacar e rebaixar e calcar os materiales, pois si non, é que queda moito mellor a vista. Vai ter ideas como está. Ainda lle estaban dando este día recebo. O sea, estaban recebando para pintar con porpera. E o resto da terra quedan cintados con un montón de humedades. Para non ter humedades de por vida. Eso para a biblioteca. Pero como ustedes son inteligentes, e o que querían era meterlle man a pasta. E recorden, ese proxecto ten 181.000 euros. E o proxecto da plaza que fixo o señor Gavín con Miguel pasaba dos 600.000, Vayan e comparen como se facían as cousas. Vayan e comparen a utilidade. Vayan e comparen que calidade de proxectos se metían nas outras legislaturas. E así por todo. Un proxecto que vale 600.000 euros e un proxecto que vale 181.000 e cambiamos o teito todo, facemos un hall, facemos os baños e facemos todo o revestimento de fora. Agora vai caber a vista. Porque o proxecto o dinheiro é o mismo, non se suplementou ni se lle puso un céntimo máis. Era a mesma subvención. E además todas as ventanas, a carpintería toda de ventanas e todo. Fíjese, eso saben facer. Por esos proxectos quedan como quedan despois. Despois falta o asfaltado, se ligados con o compañero. É o único que lle vou a pedir é que non que queda de legislatura a ver se podemos ter un pleno normal. Eu vou apor todo da miña parte, porque non me interesa en absoluto ter que volver a discutir con usted. Só decidirán as outras, que son sabias.
E se non son, pois, lamento moito, os veciños teñen a última palabra sobre este tema. Ben, pasando as preguntas, algunhas delas quizá que teñan que ver cos decretos tamén. Pero, mire, a primeira que traía era preguntarle polo proxecto da Estrada de San Salvador. Entón, xa contestou, xa lle decimos aos veciños de San Salvador que despois de 2 anos de ardua lucha, puxeron ustedes en manos o técnico redactor toda a responsabilidade da estrada. Como conclusión, o que vai a pasar é que ustedes me van a tocar esa estrada no que quede de siglos. Eu se lle dixo na outra ocasión, antes dos 2 anos, se lle dixo, se ustedes esperan a que todos os veciños propietarios das fincas se poñan de acordo para designar o trazado da estrada e o valor das expropiacións, se usted espera a que eso suceda, non o vai a haber nunca, porque eso non ocorre nunca. Sempre hai alguén que por capricho, por lo que sea, quere que se meta por lado do veciño, non con meu, ou que me collan a mí, ou que sea. Algo sempre vai a haber, ou alguén que ten manía e simplemente non quere. Entón, tomen a determinación de facer o proxecto de unha vez. Fagan con o maior consenso posible. Se non é posible, sin consenso total. E cometan con decisión, fagan o proxecto. Fáganlo como nos indicamos na moción. Deixen vostedes, fagan carriles de 3,50, deixen vostedes 1,50 a cada lado de arcens, con cordón de hormigón para que non se vaya ao asfalto, porque transitan camións e maquinaria agrícola moi pesada pola centella da mina, e polas labores agrícolas tamén. E además non poden agua. Fago desa maneira para que dure non haxa que volver aos 2 días. Entón, decimos que os veciños de San Salvador que os seus 200.000 euros van a ser podir ali, se non nos gastan ustedes, van a ser podir ali, levan 9 anos, que van a esperar por 9 anos máis, por sorte, non vai ser así, será 9 anos, porque espero que cambiemos de goberno en maio de 2019. E que cosa tome outro rumo, porque vostedes non lle van a solucionar o problema, porque non queran conflito, simplemente non queran perder un voto e ganarían moitos máis, porque os veciños de Visoa tamén pasan por ali. Falamos outros días en el Pisco, porque Visoa tamén, os veciños de Visoa tamén pasan por ali. Transitan a diario por esa estrada. É totalmente ilógico que vostedes teñan secuestrado 200.000 euros que lle dou a empresa de desarrollo eólicos para o arreglo da estrada. É totalmente, non sei, é inconcebible. Que fan aí 200.000 euros é unha estrada nun estado pésimo que está. Está nun estado lamentable, hai manchas por todos lados. Non ten cunetas, en fin, é estreita. E a vostedes, que decida o veciño dali. Vai lá. Mire, vou falar desta carpetiña. A carpetiña vermelha, que é a estrada de Freixeiro. Vai medrando. Se hai máis papeles, viñeron os da Diputación e van outros para. Mire, na estrada de Freixeiro, para recordarle aos que nos estén vendo, os asistentes, a estrada de Freixeiro confluyen a 7 km, desde o Traba hasta o Faído, pasando por Porto Carreiro, a Illa, Freixeiro, Vilar Novo, Faído. 7 km. Desos 7 km, 100 entran no plan e 900 entran no outro plan. 600 entran no PAS, Plan de Acción Social 2015, estamos falando de 2015, e os 900 metros entran no POS, Plan de Obras e Servicios 2015 tamén. É dicir, estamos no 2018 e estamos falando do plan de 2015, 3 anos despois. Ben, a obra fíxose en maio, abril, maio e despois tamén en setembro, xullo, setembro, máis ou menos, de 2007. 2017. Ben, que pasa? Que 2 kilómetros ten que ser en asfalto tempo. Pois non hai 2 kilómetros ten, hai 1 kilómetro 680 metros.
Faltan, por lo tanto, 460 metros lineales de asfalto quente, que é medio kilómetro. Denunciamos aquí, pleno tras pleno, vostedes non lles interesa, nin queren saber, nin saben o que hai ali. Ben, como presentamos un escrito na Diputación, a Diputación requeriu por 2 ocasións a contestación, vostedes dignaron a contestar. E contestaron un informe do técnico mencionado anteriormente, o técnico contratado polo Concello. Pois mire, o informe do técnico non o vou ler todo, pero así de maneira moi resumida, ven a decir: fun ali, de novo, fun ali a tomar as medidas para ver se me había equivocado na primeira medida, porque ele foi o que certificou a obra, ele firmou que certificou a obra. Entón, fun ali para ver se me había equivocado na primeira ocasión. Ben, de novo tomei as medidas, e as medidas vi que fixo 939 metros de máis. Porque a estrada, no proxecto, hai 6.100 metros, 6 km. Non, eu digo, no proxecto hai 6.100, ou sea, 6 km de 100 metros, e nós fixemos 939. E, por lo tanto, fixemos, a ver se non me lío, pero fixemos 939 metros de máis. É o que ven a decir, 1.039. É dicir, o proxecto son 6.100 e eles fixeron 1.039. Por lo tanto, fixeron 939 de máis. Eso é o que di tras as medidas, o que di o informe do técnico deste concello. E di máis, di, posto que o proxecto foi mal feito, é dicir, tiñan que ser 7 km, que eran 600, posto que o proxecto foi mal feito, decidimos, para non perjudicar ao Concello nin ao contratista, decidimos rebaixar a calidad un pouco para que a obra quedase feita e o Concello non saíra perjudicado e tampouco presentou ninguna objeción ou contratista. Ese é o argumento que lhe mandou pagar. Dixo, como no proxecto vai 6 km e 100 metros, e nós fixemos 7 km, fixemos de máis, e chegamos a un acordo e tal. É tan incongruente ese razonamento, porque antes mencionaba un decreto non unha señora de Freixo de Vilar Novo, denunciou que lle asfaltaron diante da casa. A cuestión agora mesmo non é a señora, a cuestión é a fecha. A señora denunciou porque en maio, o 4 de maio, asfaltaron diante da súa casa. Este señor que informa, este señor técnico, vi que posto que faltaban 100 metros, decidiron facelo de outra maneira. Ese é o técnico que teñen ustedes. É capaz de calquer cousa, de justificar calquer cousa. O que fan é que está se autodenunciando a si mesmo, porque eso estaba feito antes de que ele fixera. Está medindo equivocadamente. Non ten puñetera idea de canto cal é o pas, cal é o cos, e se o sabe, é minti e é peor. Non sei que é peor. Se non saber ou se mentir querendo. Como tantas cousas. É dicir, fai o que xa que famos. Eu non fiaría do técnico así. Ni siquiera lle deixaría a estrada de San Salvador Máster tampouco. Non me fiaría. Unha persona así que é capaz destas cousas ten que cuidarse as patas, porque calquer día aparece un problema. Eu non me fiaría de unha persona así, porque nun momento dado que lle fai falta, fai unha cousa destas, pero non nun momento dado que lle fai falta a outro ou a él, tamén é capaz de facer, que fai unha cousa para él. Porque sí. Este é de tal maneira que contestei a Diputación que isto é inverosímil, que isto é increíble e que non ten pés nin cabeza, que é mentira o informe dese señor. Eu non sei o que vai facer a Diputación, pero vostedes deberían facer. Isto é flagrante. Ali, Ponciano Nieto fixo o tramo de 900 e a outra empresa fixo o outro.
Este señor di que o tramo de 900 non tiña que ser en asfalto entero. A outra empresa sí tiña que ser 2 km 140 en asfalto entero. Pois non nos fixo. Despois permutaron ustedes os tramos, permutaron para facer, digamos, un asfalto continuo urgente, que, bueno, eso non é delito ningún. Se o permutas, se o que iba a ser dobregos, pois é asfalto urgente, porque iba a ser asfalto urgente, dobregos e asfalto urgente. Entón, o que se fixo foi xuntar os tramos de asfalto urgente, pero olvidaron os 15 km. Eso foi. E agora a justificación é totalmente inverosímil, que desacredita a este home, pero xa como lógica de pensamento, non como técnico, nada, senón como unha persona non era para que estás, é que realmente estás denunciando así, porque el mesmo foi o que firmou a certificación da primeira obra. O sea, que el firmou a certificación do primeiro tramo e despois di no segundo plan que posto que faltara, estaba mal o proxecto, pois arreglamos a cousa así. E o constructor non se queixa, vai que bien. O sea, que el mesmo firmou e agora desdícese. É dicir, non sei, o último día moi nublado ou non sei, pero eu sospecho que ben, fagan algo se queren, se non, isto seguirá o seu camiño, como dixemos. Que punto. Se queren facer, teñen moi fácil. Vayan ali, digan ali, señor, faltan de 400 metros de asfalto en queda. Fagan, punto, acabou o problema, todos amigos. Sin máis. Que haya quedado remonta, pintado a cada remonta, pero eso creo que vai importante. Pero nós queremos por 2 km que me faltan. Como se pagar. Eso está. É que non vengan a justificar porque non existe. Pero a vostedes non les importa. Nin ao concelleiro de obras, nin a vostedes tampouco. Importa que son caralho. Non sei por que será. Non sei. Non sei. Siguiente cuestión. Vamos a ver, en casos, no pleno anterior fixemos unhas modificacións das ordenanzas fiscais. Modificouse o IBI, a contribución, modificouse o impuesto de actividades económicas e modificouse o ICI, que é o IBI a contribución, o impuesto de actividades económicas. Vamos a ver. Isto está moi ben, vostedes queren entrar no grupo dos elegidos pola Xunta. E queren entrar no programa Doing Business, concellos Doing Business, non sei que, bien, haciendo negocio, non? Bueno, polo visto, a Xunta fixo un convenio con CEGAM, con a Federación Galega de Municipios e Provincias, en donde, pues bueno, din que hai que bonificar, pues, as empresas que teñen que implantar, pues bueno, a quen cree postos de traballo, a empresa moi cara, claro, tanto a Xunta para todos os concellos, non sabía eso, dixamos fai moito tempo. Nos dixamos fai moito tempo, é dicir, eu recordo eso de decir incluso na campaña electoral de 2003. Eu decía que era un concello en Portugal, cerca do Porto, en María, había un señor que fora ministro, que foi alcalde do seu pueblo e decidiu dar terreno gratis ás empresas. Pois Picolín de Zaragoza foi para ali. E outras empresas foron para ali. E hoxe, vas a mirar, están ao lado do Porto, aquelo, antes tiña 4.000, agora non sei se terá 50.000. Ben, eso xa o decíamos nós no 2003. Pero a vostedes, claro, encendeuse a luz agora que ven a Xunta de decir que, oigan, os que entran aquí van a... Os que entran neste proxecto do Doing Business van a ter preferencia en certas subvencións. Bien, e vostedes pues, mandaron o folleto e di, facer isto e tal, e vostedes moi contentos, pero non pensaron en resolver os problemas dos veciños de verdade. Porque, se a contribución, vostedes aquí, no caso da contribución urbana, bonifican hasta 95%, en certos casos, para quen genere postos de traballo, máis de 20 postos de traballo, 95%, si son entre 10 e 20, pois son 75, e se son menos de 10, son 50. Ben, no caso da actividade agrícola, o máximo que se podría beneficiar sería do 50%. Sempre cando ese agricultor ou ese gandeiro destine todas as súas, o 100% das súas edificacións, as destine a labor agrícola ou gandeira. E se ten casolado, xa non. Ese xa non pode.
ou se ten outras edificacións. É dicir, realmente, e depois outra cosa, depois teñen que solicitar. Non é que lo dean por así, de caixón, teñen que vir aquí a solicitar. A que beneficios realmente as grandes empresas, os grandes, os que teñen unha cuadra ali nun sitio e ali ven no outro, que unha macro explotación, esos son os que benefician ustedes máis. Os pequenos que vayan a morrer, é o que están dicindo. O imposto de actividades económicas. Sabe que paga o imposto de actividades económicas? Eu nunca paguei. Eu fui un empresario. Por qué? Porque hai que facturar máis de 1 millón de euros ao ano. O sea, que vostede ven agora para baixa de actividades económicas, o imposto de actividades económicas, para que facture máis de 1 millón de euros ao ano. Cantas empresas temos en Santa Comba? En todo caso, son moi millóns. Non axuda vostede a pequenos comerciantes neste sentido. O ICI, o imposto de construccións, de obras de construccións, 3/4 do mesmo. Se generas 20 postos de traballo, o 95%. Se non, pois nada, pois menos eso. Realmente, tamén están facendo, é que non o pensaron. Ustedes que quixeron entrar no club dos business, dos grandes business, quixeron entrar no club dos elegidos e apuntaron ao carro porque deberán case imposto do partido. Eso é o que vengan a facer ustedes. Pero pensar, en realidad, no que necesita a población de Santa Comba, os comerciantes e tal, para nada, porque non veñen sen feito. Ademais, van a facer ustedes pacientes nivel 1 de xaneiro. Están ustedes informando a xente de que ten que vir aquí e das condicións, dos requisitos, e que ten que vir aquí a solicitar esa bonificación. Están facendo algo, están informando a población. Esa é a pregunta. Esa é a pregunta que quero decir. Se están informando as empresas para que se veñan a apuntar, porque isto terá vigor o 1 de xaneiro do 19, que eu non sei se vai a tempo para a contribución do 19. Sabrán ustedes. Agora mesmo non o sei. Pero, bueno, ao mellor era preferible que entrara en vigor agora, en setembro ou outubro, para que por ano 20 veremos seguros de que a contribución iba a vir modificada, con modificación. Pero, claro, eu son fan así, porque o total non nos vai afectar a nós. O recibo vai vir despois, cando nós non estemos. E se estamos, pois non está normal. Ben, cuarta cuestión, señora Estrella. Mira, o 4 de... é unha pregunta que teníamos pendiente. O 4 de decembro de 2017 puxose en marcha o comedor sobre rodas. Traía a pregunta para o pleno do 19 de abril, que foi un pleno que solicitamos nós para facer preguntas, porque vostedes votan nos a miúdo e non chegamos ao turno dos grupos de preguntas. Entón, nós habíamos solicitado un pleno do 19 de abril para facer preguntas. Como digo, puxose en marcha os servicios de comedor sobre rodas o 4 de decembro e antes deste pleno en abril xa había habido 3 renuncias dos usuarios. Eu preguntáballe que porcentaxe supón o número de renuncias e que nos diga cantos usuarios hai. Se hai 6 usuarios e renuncian 3, pois sería o 50%. A ver se nos pode contestar. Seguimos coa cuestión. Sería a pregunta número 5. Como vai o proxecto do centro de día que nos anunciou o conselleiro, o señor José Manuel? Como se chamaba? Non. Bueno, o conselleiro de Política Social. O de José Manuel Reibar, que fora a casa de conselleiro de Política Social. Anunciou nos a bombo e platillo a lei na comida dos maiores, o 14 de abril. Anunciou-nos abril unha manifestación, bueno, previa a comida, que estaba estudiando o proxecto do Centro de Día para Santa Comba. Proxecto do Centro de Día para Santa Comba. Falábamos do 14 de abril. Estamos a 27 de xullo.
Pódenos decir algo de como está ese proxecto de centro de día para Santa Comba, que anunciou o conselleiro. E outra cousa, señora Esther, cantas persoas hai en lista de espera no servicio de axuda fogar? Acabo de ler un decreto en donde deixaron a tres señoras, neste caso, deixaron a tres señoras en lista de espera. Pois queríamos saber, digo, porque se estamos facendo dispendios e gastando dinero alegremente, así, pim pam, de calquer xeito, e despois deixamos o xeito de valía, despois deixamos o xeito de valía, se non entender, hai que priorizar, sabes? Entón, eu xa sei que non en todo momento se pode estar ao 100%, pero a ver se nos pode decir cantas persoas hai en lista de espera no servicio de axuda fogar neste momento. Por certo, fixose un curso, unha charla por 300 euros, unha tal Violeta Cruz Fernández. Supono que conoce ustedes, a ustedes non sei. Parecemos un pouquinho elevado o precio da charla, ¿no? Pero díganos si a conozco ou non. Mira, outra cuestión que a mellor tamén pode ser relacionada co seu despacho, co seu negociado, co seu europeo, co seu concellaría. Mira, o día 28 de xuño foi o día do Orgullo Gay. Pois, ao parecer, isto contaron, pero ao parecer, puxeron unha bandeira do Orgullo Gay aí non seto destes que hai diante na Praza do Concello. Rápidamente recibiron órdenes, o sea, retiraron, por orden do Concello, retiraron esa bandeira. É dicir, isto é homofobia. Isto é homofobia, pero declarada, é dicir, administrativa, como bien di. É dicir, que a xente teña unha tendencia ou outra, penso eu que non debe de facer daño a ninguén. A xente é como é, cada unha como é, e ten dereito a ser como así. Vostedes que son crentes, pois, como Dios os toca, como Dios os trouxe ao mundo, non? Pois, a xente ten dereito a ser como Dios os trouxe ao mundo. E non creo que unha bandeira por reivindicar pois a súa maneira de ser, non creo que unha bandeira ofenda a ninguén. É dicir, a ver que nos pode decir, se cada día nos que é mentira. En fin, teríamos que contrastar con que nos dou esa información. Ben, son casos seus. Non sei se tamén pode ser do seu da súa inmunencia. Parece ser que últimamente hai moito traficheo de droga en Santa Comba, no casco urbano. Parece ser que antes se negociaba de los coches, estas cosas e tal, en fin. Pero agora se van a ofrecer as vivendas e a domicilio, como se fose un televisor. Entón, si isto está indo así, pois haberá que tomar alguma medida, habrá que reforzar de alguma maneira a vigilancia, ou habrá que poner en conocimiento das autoridades, ou como sexa, pero hai que dar unha solución. E isto leva, señora alcaldesa, a facer a pregunta que quedou pendiente tamén, da Xunta Local de Seguridade. Celebraron ustedes unha Xunta Local de Seguridade, pois veo o delegado do goberno, veo o capitán general aquí da comandancia, estuvo toda a Plana Maior, Policía Local, Guardia Civil, Protección Civil, e tal. Fixeron ustedes aí
unha xornada, e moitos meses atrás reclamabanlle que había visto unha noticia, xa logo para 2 anos, en donde se falaba de suprimir o SIR, o Servicio de Intervención Rápida da Garda Civil de esta zona. Entón, a nosa pregunta naquele momento era se era certo, se non era certo, e vostede entón douse conta de que había unha xunta local de seguridade, de que aí nos formábamos nós parte dela, non ustedes, que salvaban un ano no goberno, pero douse conta. E despois conseguiu facer unha xuntanza, pero non sei se só debía de preguntar pola importante, pola cuestión importante. Vai-se suprimir ou non se vai a suprimir ese servicio? Visto o que estamos vendo, cada vez parece máis necesario. Non? A ver, non nos pode decir. Se falaron do asunto, é que sabe do asunto. Tamén temos outra cuestión que deixamos pendente no último pleno. Suprimironse 4 líneas de autobús de Santa Coma a Coruña. E non é só Santa Coma a Coruña, é Suero, non sei se Suero é de Mazaricos ou é de Carnota, pero Suero será das Pasareiras, que é onde dá a volta o coche de línea, que vai a Coruña. O sea, que tamén afecta aos aldeanos, non só aos da zona de aquí, que vai a Santa Coma por Coristanco. Pois suprimíronse 4 líneas, é dicir, e de volta e de volta. Suprimimos. Ahora, tens que ir un día pola tarde e volver outro día pola mañá. É dicir, tens que ir a Coruña un día pola tarde, un de Castellón ten que ir a Coruña un día pola tarde e volver ao siguiente pola mañá. O podía estarse. Vostede decía que non era certo, imagino que se informaría que a directora xeral de mobilidade, imagino, de guiarse por esas cuestións dos vecinos tamén, e que se informou e que nos pode decir algo. E aquí tamén o estudio técnico de arquitectura, que se fan proxectos que se informan aquí, pero bueno, eso se está parado. E outra última cuestión é que recibimos queixas de que nesta semana, en varias ocasións, fallou o alumbrado público desde máis ou menos desde a corredoira hasta a iglesia, máis ou menos. Nos fallou habitualmente, 3 ou 4 veces fallou o alumbrado público. Parece ser que está afectando en outras zonas tamén. Eu sei que por algún sitio están cambiando os cuadros, pasando de lámparas de sodio, están pasando a LED. Imagino que estarán ainda co tema do ILAE, que se vostede tanto se queixaba, que conseguimos que pedimos nós 575.000 euros que solicitamos nós, e despois, porque iba galego, pois non querían admitir o novo soberano, non sei se o retiro tamén, de Santiago, creo que é esa tamén, porque iban en galego, pois non querían admitir. Finalmente admitironos todos, por lo tanto, 575.000 euros que solicitamos nós, que están disfrutando ustedes. Ahora mismo, que está traballando a empresa, a Coidetaria está traballando porque eu vimos ali por a miña zona. Por lo tanto, en fin, a ver que nos pode decir esos fallos que se están producindo. Aí préstamo, que ese dinero está moi ben invertido, porque o aforro que producen estas lámparas son, en teoría, en torno ao 74% frente ás outras. É dicir, o dinero que temos que aforrar, que se ahorra, están viendo aquí unhas facturas, que a pesar de que se levan cambiando os LEDs bastantes, porque por todo o concello, as facturas das empresas eléctricas están vindo alrededor de 20.000 euros do mercado público e non están baixando. Chegará un momento que terán que ir baixando. Como baixou o consumo de gasoil, para as calefaccións, a cambio de precio, pues terán que ir baixando o consumo eléctrico tamén. E se non, fagan unha auditoría, porque os concellos que fixeron auditorías, e esas auditorías, pues desvelaron a mellor unha barbaridade de pagos excesivos. Por qué? Porque quen fai auditoría como que se ten? Pois foi pouco xente. E son volúmenes importantes. Estamos falando de facturas de 20.000 ou hasta 30.000
concello, municipais ou instalacións deportivas ou centros de saúde tamén, pois igual había que dar un repaso e facer unha auditoría a ver como se está consumindo e facturando, porque hai concellos que fixeron unha formidade. E nada máis. Moitas gracias. Voy a proceder a... Sí. Quero repetir. As bases, por que non se colgan na página as bases das convocatorias? Na nota do Concello, por que non se colgan as bases das convocatorias en tempo para que a xente poda acceder a elas, que se pagan no tempo, claro, que se pagan unha semana despois, non ten sentido. Que sería seguramente bo, para a transparencia, máis de que poda concurrir, que podamos ter os mellores traballadores tamén, porque eso ao final vai en beneficio de personal que se vai seleccionando tamén. Canto máis haxa, pois, máis posibilidades hai de que haxa personal máis cualificado e beneficio para o paciente. E nada máis. Moi ben. Vou empezar contestando as preguntas que quedaron de fai dos plenos sin contestar, que non tengo ocasión de contestar no último, moitas das cuales así me recordo ahora, pero bueno, creo que é a miña obligación de que se tomei nota no seu día das preguntas que lle dixen que se iba a contestar, pois vou a proceder a contestar as que estaban pendientes, como algunha, penso que se repite, pois logo farei no abordarei as que realmente dixose de novo, que alguna das que estaban meadas que non me recordo agora. Das primeiras preguntas que lle contestar da vez anterior, tínhamos o problema sobre rodas, que se lle vai contestar a miña compañeira. A segunda pregunta que tiñamos desa época era o de tema da liña de autobuses. E, bueno, aí está usted equivocado, porque a liña que sale de Suabos sí que se mantén, o que pasa que sale a 7:30 da mañá, pasa a 7:30 da mañá por Santa Comba. Entonces, sí, temos unha liña que sale de Suabos, como leva moitos anos, que é a única que se mantén. E non é que haxa que marchar para tarde para Santiago, para Coruña, non, pasa que hai que salir de Santa Comba a 7:30 da mañá, que cando pasa esta liña de Sur por Suabos, que sale de Suabos, pasa por aquí a 7:30 da mañá, e sí, logo regresa para tarde. Por onde vai? Sale de Suabos, ven hasta Santa Comba e vai con estanco Carballo, Coruña. Que pasa? Que é unha decisión non de transporte, non depende da Xunta, o feito que unha empresa privada ou considerara que tiña que eliminar certas rutas porque consideraban, eles non sei por qué, se lles son rentables ou non. Eso foi unha decisión da empresa arriba, en este caso, que realmente fixe unha reducción. Antes fixeron reduccións das liñas de Coruña como nas liñas que van a Santiago. Fai 6 meses eu levei un estudio a Consellería Sanz, como que Conselleira de Infraestructuras, por tema de mobilidade, en canto a decirle a supervisión de rutas que había aparecido Santa Comba, comunicando fundamentalmente con Coruña e con Santiago, que son os puntos de servicio que necesitábamos, e aí foi onde solicitei a posibilidade de utilizar o test máis bus para aproveitar o que era o transporte escolar de lo que serían as distintas parques poder acercarse ao núcleo urbano de Santa Comba. Esa foi unha petición en onde se deixou toda a documentación en Consellería e a semana pasada tivemos aquí un técnico de mobilidade xusto con unha empresa que vai a gestionar precisamente para facer un estudio integral de transporte público da provincia da Coruña. O ano pasado fixose unha gestión do transporte a nivel das provincias del total de Ourense e Lugo e parte de unhas zonas de Coruña. Este ano vai a terminar no 2019, xa que teñen que renovar contratos a nivel de escolares. Entonces, está ahora mismo a Consellería facendo os estudios das necesidades. Bueno, nos aportamos a supresión de rutas que había, que ao mellor non das que había en antaño son as tan necesarias, pero que sí que as que quedamos son totalmente insuficientes. Entonces, demandamos, por un lado, recuperar alguna das rutas para poñernos en contacto cas cidades de Coruña e Santiago, e incluso lle decíamos que ao mellor non era tan necesaria Santa Comba Coruña como a mellor Santa Comba Carballo, que poderamos lanzar en Carballo, que hai frecuencia de autobuses, como incluso por línea de Santiago, se podía incluso lanzar a nivel de Negreira ou de Mouro, porque se está facendo un estudio integral. Entonces, recolleron un estudio que hicimos nos das líneas anteriores, a semana pasada, das propostas necesarias, e falouse de dos máis justos que van a sacar por transporte integrado para que a nosa xente poda chegar hasta Santa Comba nese transporte integrado. E fixemos a posibilidade de que incluso o transporte integrado, como é parte do transporte escolar, que o mismo transporte escolar recollera a xente que vía no transporte escolar
no que sería a parada do instituto ou do colexio, e que ese mismo transporte escolar, un deles, permitira que a xente fora hacia o núcleo urbano, pasara polo centro médico e chegara ao casco urbano e chegara a parada das líneas regulares con Coruña e Santiago, para que desta forma os nosos veciños poden vir desde as súas casas no transporte integrado e logo teñan as conexións cas cidades correspondientes, Santiago e Coruña, na frecuencia que esperemos que se restablezca para ter unha mellor frecuencia, porque realmente ahora mismo está moi reducida, tanto en Coruña como en Santiago. En Santiago sigue se mantendo a que vai por Negreira, que leva moitos anos funcionando prácticamente ca mesma regularidade. Aquí sí que se reduciu muitísimo, aquí va por Porto. A seguinte pregunta era da estrada de San Salvador, a que quedara pendiente. Se me deixa unha autorización. Non, agora contesto. Ahora se usted se preguntou e agora sigo contestando. Está. Respecto a estrada de San Salvador, perdone, por favor, señor Miguel. A estrada de San Salvador, imagino que, bueno, seguro que se quedou máis ou menos contestado, porque apareciu no outro apartado, en este. Usted diga aos veciños de San Salvador o que queran, porque os veciños de San Salvador son 40, se tuvimos reunións con eles de cual é a situación, e máis que nada, sin máis, estamos aí traballando por eso. Había falado do decreto 104 de deixar sin efecto un error de interpretación, se lle dixen, igual que aquí temos outro decreto que tamén se anulou porque había unha errata en un anterior. Non somos perfectos, nos equivocamos, se habrá decretos onde realmente haxa que rectificar o que se fixo mal. Na pavimentación de Freixeiro, a verdad que esa é unha pregunta que vos estou ahora aquí a preguntar. Entonces, ten usted razón, pois sí, había un proxecto de 900 metros no 2015 que era do POS, e logo había o de Plan Social, bueno, a outra que era realmente unha nominativa pendiente, que eran 6.100 metros eso bueno, para pavimentar, en parte con asfalto e outra parte con aglomerado. Vamos a ver, que si usted intenta amenazarnos porque si fui a Diputación que estamos facendo as cousas ben ou mal, non hai problema ningún. Vamos a ver, eu como alcaldesa non vou ir a medir ali, porque na que vai a medir ali, a Diputación teria que mandar un informe dun técnico correspondiente, o técnico correspondiente que ten que mandar os correspondientes informes, e xa valorará que teña que valorar nin usted nin eu se realmente ese proxecto foi ben ejecutado ou non. Por iso non se preocupe, ademais temos a conciencia moi tranquila, porque aquí parece que vamos a ir todos a cárcel, porque... Perdón. Eu teño a conciencia moi tranquila que se están facendo as cousas ben, e pídole, por favor, que non me moleste, porque eu creo que mentre que usted dixo non intervín para nada. Entón, na pavimentación de... Ademais, eso, xa lle digo, o informe foi do 12 de maio do director. Naquel día, na outra pregunta que estaba pendiente, falábamos precisamente da adjudicación a dedo dunha obra dos Picotos Barilongo, de outra obra de Montoto, que eu sepa aquí as obras, os contratos menores fanse dentro da súa orden, e os contratos que se facían de outra forma, negociados, si ben fora un negociado, sempre se colgaron no perfil do contratante, o sea que son licitacións perfectamente públicas que pode ter acceso calquera persona, e non, claro, como estaban así, ustedes sí que estaban acostumbrados a dar as obras a dedo, e aí vou facer referencia ao ruego que usted fixo antes, señor Ucha, onde decía que habían dado unha obra menor por 18.000 euros para facer a carretera de Villartide, que logo deixamos que o fixera. Mentira! A súa obra de Villartide eran de 45.000 euros, o que pasa que si entraba dentro do contrato menor, porque anteriormente os contratos menores podían ser inferiores a 50.000 euros. O sea que usted aí intenta mentir, primeiro eran 45.000, intento decirnos que eran 18.000, por favor non interrumpa que me lle dicen a pesar das hartas de mentiras que intenta decir para engañar a xente como sempre. Ese contrato menor que usted intentaba facer na carretera de Villartide o tiña usted valorado en 45.000 euros. E claro, o señor, o contratista, como sabía que estaba mal feito, por eso parou a obra. Eu entrei parando unha obra porque era unha obra ilegal, vale? Unha obra que estaba totalmente... Vaya usted a decir, no expediente simplemente... Perdón, no expediente había simplemente... Esa é unha información irrisoria. Claro, esto había simplemente... Esto era simplemente un presupuesto, en donde no había ni RC, ni había decreto de adjudicación. Claro, sí. Ya. Le encanta mucho meditar, pero a realidad está desigualadas. Y además, mire, intenta amenazar antes. ¿Usted contrata por 48.000 euros? No, usted contrata por 48.000 euros e le di que son de aceito para quedar ben diante da xente. Entonces, o alcalde entra facendo a lei e facendo o beneficio, o traballo por seus veciños, non usurpando a nadie.
Respecto a onceava pregunta, Dago de Castilla había ponderado no seu momento, respecto ás mesas de contratación, as asistencias de mesas de contratación, yo cobro asistencias de mesas de contratación e a plenos, porque sí que non cobro, non lle gasto 45.000 euros como fixo usted na súa legislatura a este Concello, porque No, pero tenía un salario que es lo que marca la ley. Hombre, claro, sí, pero Usted tamén podía lo revisar. cobrar en comisións. Usted non me cobraba. E a todo isto, a primeira semana, dice que iba a cobrar, e non estou cobrando nada, Son 53.000 euros. e usted, cando tiña tradición, sabes ser mercenario. 53.000 euros en sueldo. tiña dedicación, usted cando tiña dedicación exclusiva, pero cobrou ao mesmo tempo as mesas de contratación como que reclamar, usted non tuvo dignidade de devolver, a pesar de que se estaba cobrando. Absolutamente nada. Respecto a Usted descontounas, porque lle dou a gana e agora o que antes non era para usted real. Usted está cobrando para usted non tuvo dignidade de devolver. Usted non me requiriu a mí para devolver a primera llamada de orden que me está interrumpiendo. Pero que usted me está difamando. No, no estoy difamando. Estoy diciendo a verdad que usted me Señora secretaria, refleje bien clarito que dijo. Primera llamada al orden que usted, o que pasa que non lle gustan as verdades como as comadres, e lle dooi que realmente este pueblo sepa o que este fixo na súa legislatura. Cobrar 2 veces a pola mesma cousa. Hombre, habrá que ter vergonza, ainda por riba non devolver os cartos. Respecto á Xunta de Seguridade de local, pois efectivamente, cando se constituiu de segunda vez, pois por suposto que se cambiaron os miembros, porque ustedes estaban gobernando, agora non gobernaban, e precisamente que os representantes da Xunta de Goberno, da Xunta Local de Seguridade, forman parte do goberno. Pois mire por donde que nos asuntos do día non se falou do SIL, por eso non se chegou a levar tema de ningún problema. Como xa preguntaron, non hai problema poder poñer acta ou a copia que ya pasamos. Respecto, pois que era algo moi importante a nova legislación, sobre todo por o tema das festas. Acabo de responder as preguntas pendientes, que algunhas están aquí entremezcladas, pero ahora sí que vou a responder a unha pregunta de Deus, onde dixo efectivamente que sí, fixemos unha regularización das 3 ordenanzas de IRI, IAE e IFIO, en donde realmente non somos os concellos elegidos, non. O nombre do Business, que son concellos emprendedores. Nós queremos subirnos a acción dos concellos emprendedores un convenio que fai a Consellería de Industria a través da FEGAN, pero quero dicir que a FEGAN é a confederación de todos os concellos, non só dos do PP, dos socialistas, do Bloque, de todos. O sea que é un convenio a través da FEGAN en donde non ten o título do PP, ten o título de todos aqueles concellos que realmente queran entrar aquí en esta acción para facilitar que a este concello cheguen empresas que claro que é nosa labor. Igual que é nosa labor traballar polos comercios pequenos que saben perfectamente que a mí son matalle, aparte da miña vida política profesional, que claro que me vou interesar, pero como non, se temos a posibilidade de traer este concello empresas grandes, darle facilidades. Pero mire por donde, hombre, tanto se preocupan deso, pero non se dan conta dunha cosa que son tan listos, que non temos sueldo industrial para que esas grandes empresas veñan a Santa Comba. Hombre, pero habelo dito, hombre. É o que me faltou por decir. Hombre, porque non tiña ni idea. Sabe usted. Entonces, ahora mismo, entonces ahora, esto no es turno de palabra, esto no es turno de palabra, esto no es turno de palabra, ¿vale? Non quere que os cursos. Entonces estamos en contacto, xa fai 6 meses, estuve en Sestur, ca directora de Sestur, con María do Porto, para que esa petición que ten Santa Comba de ampliación do suelo industrial que se está feito desde a época do señor Landeira, que sea unha realidade, para que realmente en Santa Comba teñamos suelo industrial, para que realmente estas opcións que estou facendo de bonificación para que as empresas veñan ter que ter un sueldo onde elas se podan instalar, porque o que me importa que regale caramelos se non teño onde esos caramelos sean eficientes. Temos as preguntas que lle dan. Respecto ao trapicheo de droga, digo a verdad que non tiña esas noticias de que era tan eminente ese trapicheo de droga. Non sei que se ambientes en Obuseos, porque nos meus non tiña esa noticia, pero non se preocupe, que me preocuparei de que realmente chegue a ese. Respecto ao orgullo gay... No, eu falo a verdade. Eu falo a verdade. O que pasa é que as verdades é que eso que pretenden ustedes, pero non son os señor Tamaño, argumentos non os teñen ustedes. Entonces, eu creo que das líneas do futuro se está falando. E o tema do alumbrado público, si fallo, o alumbrado público, precisamente, por eso se están cambiando os cuadros, por eso se están facendo unha serie de actuacións. E as bases das convocatorias, a verdad que non sei se están, se sentaron en tempo non, pero xa se me preocuparei de que
realmente non haxa problemas estean colocadas a tempo. Bueno, como as outras preguntas ahora serían respecto ao centro de día, comedor de debates, usted se diría a miña compañera para que llas conteste, llas vai contestar esa, e con isto podería concluídas todas as preguntas pendentes do Grupo Socialista ao largo dos plenos que llevamos feitos hasta hoxe. A pregunta acerca do comedor sobre rodas, cantos usuarios hai? Vostede cando fixo a pregunta, e agora tamén o dixo, o tema das baixas. Vou explicar un pouquinho, porque creo que non sabe como funciona o comedor sobre rodas. Explíqueme. Pero vamos a ver, señor Camaño, usted que quere, escucha, pero usted non pode calar e escutar a quien escuta. Non podo deixar de insultar así pero si usted leva todo o pleno insultando, Dios mío, usted non se oye. Cállese, por favor, respete un pouco, que isto non é ningún circo. Usted o que veña a transformar os plenos nun circo. E aquí nos vimos a traballar por Santa Copa. Non para que usted se veña a alardear aquí de todo o que non fixeron. Por favor, señora. Dixo que non movíamos nun ambiente de drogas. No, eso interpreta usted. Será usted que ten unha farmacia. Claro. Temos que consentir eso sí. Non está no seu turno de palabra. Non está no seu turno de palabra. Ya sei que non é turno de palabra, pero eso sí insultos non temos que consentir. Bueno, pois, en cuanto a como funciona o comedor sobre rodas, eu polo que oí non falar hoxe, antes de que non se podía facer caso que queiran os veciños de San Salvador e que tiña que facer, pois aquí casi que impoñer o sentido de cada un. Bueno, hai varios usuarios que se deron de baixa e se deron de baixa por diferentes motivos. Cando vostede preguntou, ademais, un dos usuarios de baixa por un ingreso hospitalario. Ao mellor vostede considera oportuno que mandase o comedor a Santiago, pero é que non o necesita. O comedor é un comedor social, é un comedor que surge de necesidade, non de necesidade de dinheiro, sino de necesidade de axuda. Vale? Entonces, outro usuario de baixa porque pretendía que lle levaran a comida a un bar determinado. Non, o comedor sobre rodas levas a casa. O usuario recolle, ten que ser o propio usuario que recolle a bandeja. Pois o usuario en concreto pretendía deixarlo en outro sitio. Outro usuario de baixa porque nesa hora en que lle servían a comida, que horario da comida non o poñemos nós, dixonos a nutricionista aconsellou en tema dos horarios, que nese horario que non estaba na casa. Nós non podemos nin decirle a unha persona que, polo motivo que sea, vai a ingresar que non ingrese, porque senón o señor Miguel ou o señor Lucha vai a parecer mal que non usa un comedor sobre rodas. Nin decirle a outra persona, mire, é que como o señor Miguel e o señor Lucha queren que vostede é que non ten baixas, hai baixas, o comedor social utilízase necesariamente, hai baixas altas continuas. É dicir, cantos usuarios temos a día de hoxe ou cantos usuarios tiñamos antes? Que quere saber? Mire, cantos usuarios tiñamos o día que me preguntou? O día que me preguntou? Pois o día de hoxe, os usuarios do día de hoxe. A día de hoxe temos na actualidade, ahora mesmo, 4 usuarios. Son necesidades sociais, pero por que se rin das necesidades sociais? Acaba de decir vostede mesmo, hai que atender a xente desvalida. Non me interrumpa, que vostede non me interrumpi. Non me interrumpa. Acaban de decir, hai que atender a xente desvalida. Me parece unha falta de respeto total, Miguel, ese carallo que acabas de decir por la atención de mi... No. Un pouco de respeto, porque eu creo que nos estamos yendo de todo. Así que faga por favor, por favor, ela ten actitud que lle dá gana igual que usted, vale? Así que por favor non interrumpa máis. Por favor non interrumpa máis, porque me parece a mí que vamos a acabar expulsando. Temos ganas de discutir, No, temos de ganas de discutir, pero vamos a ver, pero sea coherente. Na súa intervención nos interrumpimos en algo. Acabouse, fala señora. No, non le permito nada, cállese. Vale. Volvo a decir, hai que atender a xente desvalida, porque o dicen eles, é dicir, porque aquí as cousas fanse sempre porque o dice o PSOE, porque eu levo no pleno todo escoitado, o teu fixeron no Eves, o outro fixeron no Eves, e, Dios mío de mi vida, que cosa. Hai que atender a xente desvalida. Ahora resulta unha risa que haxa 4 usuarios, pois non é unha risa, é dicir, se non hai máis necesidade, non a hai, non se pode inventar, e gracias a Dios que non a haxa. Ollo, que se a hai, vamos a estar aí. Vale? Entonces, non é
cando foi o tema dos nenos en atención temperá. Falaron antes, a máis fai un anaco de atención temperá, por números. Non, es que aquí teñe que ser rentable. Perdone, un concello non é... Supoño que tendremos un dereito de recibir. Un concello non busca unha rentabilidade. Un concello busca atender as necesidades. E se un comedor sobre rodas ten 4 usuarios, pois ten 4. Ten 6, ten 12. Temos que atenderlos. Non ten ningún. Gracias a Dios que non haxa xente que teña necesidades sociales. Porque é unha necesidade social. Eso por un lado. En canto ao proxecto de centro de día que anunciou o conselleiro, teño que matizar que o conselleiro non anunciou ningún centro de día, anunciou un centro de atención a xente con Alzheimer, que non é lo mismo. E agora se lo mirar. No. Cantas personas hai en lista de espera? Pero é que, mire, hai unha cousa que me enseñou, e vou dizer que me enseñou, porque a mí gusta me contar as verdades. Enseñoume a señor Lucha. Fai moitos anos que ele era alcalde. Eu preguntei unha cousa que salía publicada nunha noticia de prensa. Sabe o que me dixo? Non te creas todo o que leas. Amigo de Nico, como di a miña filla, cando estás sobre mesa. Eu tamén. Por favor. Eu creo que se está ben, non queres que te escuche, non? No, está contestando ela, xa matizarás logo si te deixo, vale? Por favor. É que é unha falta de respeto total. Por favor. Non me trata de tú, trata de... Por favor, señor Camaño, que non disfruta tanto de ti ningún momento, faltaría máis. Por favor, señor Camaño, nunca, En canto ás datas que están en lista de espera que salen nos decretos, vostede non fixo a pregunta adecuada, porque a pregunta adecuada é: teñen concedida a lei de dependencia? É que ve como a vostede gusta lle matizar, pero non lle gusta que lle matice. Suspire todo o que quera. En canto a charla de Violeta Cruz Fernández, pareceulle moi cara. Un custo elevado o precio da charla. Pois mire, eu pedín un presupuesto. E pedín un presupuesto ás Canais, que é un centro de referencia para a atención a nenos a unha determinada demanda que hai na escola infantil, vale? E resulta que me pasaron un presuposto moito máis caro que o que me pasou esta profesional, que además é colaboradora con a Universidade de Santiago de Compostela. ¿Usted la conoce? Yo la conozco, sí. ¿La conoce? La conozco, del mundo en el que yo me muevo. No, ¿de qué la conoce? Del mundo en el que ¿Tiene yo una me muevo. relación laboral con ella? A todos os traballadores, a todas as persoas que as que eu contrato o traballo, teño relación con ela. Porque podelle dicir, teño relación con juguetón? Teño relación con juguetón. Teño relación con aquelar? Podelle dicir que teño relación con aquelar. Teño relación con Violeta Cruz? Teño relación con Violeta Cruz. Claro que eu podo dicir que teño con todas as empresas que as que eu traballo relación con todas. Absolutamente con todas. Señor Lucha, por favor. En canto o 28 de xuño, volvo a dicir, non tiña conocemento, non de ninguna clase de sacar esa madeira. De feito, teño un moi amigo meu, podo dicir que un dos meus mellores amigos é gay, por lo que sabe usted o que me pode importar a mí que poñan unha bandeira en ningún lado. Non teño conocemento de eso. E podo dicir máis que nesas datas non estaba ni siquiera en Santa Comba. Entonces, en canto ao traficheo de drogas que dice que non poida saber, desconozo. Tamén lle digo unha cousa: se vostede é conocedor de eso e non o pon en conocimento da Guardia Civil, o seu é máis serio, porque eu si sei que está acontecendo algo así, primeiro que fago ir á Guardia Civil. Vostede sabe que non o fixo, verdad? Son cosas a Eu non estaba aquí, vou denunciar. Se aquí falamos de xente conocida, de influencia, que se conocemos os personajes, mire por onde, en temas de asuntos sociales, simplemente recordar que cando eu marchei deste concello tiña contratado un plan de igualdad que costaba 1.600 euros. Usted rompiu ese contrato e contratou o mismo plan por 6.000 euros a unha empresa de Corcubión que realmente fixo o mismo traballo e cobrarme o triple. Non sei que amistad tenía usted aí para dar eso. E outra cousa, cando falei do señor Ferreira, me refería á empresa Galivalia, que nese momento, non sei que a ver a visión do señor Ferreira que presentaba a empresa, non sei se era el que tiña que facer os traballos, non, pero dixo que a empresa Galivalia na miña época non dixo aquí ningún resultado.
contestadas todas estas preguntas, terminamos la sesión y muchas gracias a todos los asistentes y los teleasistentes por el sistema telemático. Muchas gracias. Buenas noches.